Moi ben, e votamos. Moi ben. Pues bienvenidos todos a este primer pleno del año. Feliz año, aunque ya estamos a día 12 de enero de 2024, pero queda moito por diante. Entonces, es un pleno tremendamente rápido que debería acabar en torno a las 12 de la mañana, más o menos. ¿No? Solamente hay mociones, con lo cual, mociones no vinculantes, con lo cual se presume muy rápido. Primeramente vamos a pasar al punto 1, que es aprobación das actas, y en concreto son 6 actas las que vamos a aprobar y votaremos todas juntas si no hay ninguna discrepancia por parte de ustedes. Entonces sería el acta del 6 de noviembre de 2023, del 17 de noviembre, 27, del 17, 6 de noviembre, 17 de noviembre, 27 de noviembre, 28 de noviembre, 1 de diciembre y 11 de diciembre de 2023. Son 6 actas. Con lo cual, votamos votos a favor por unanimidad de los presentes. Solamente hay una ausencia, que es la de Francisco Rodríguez, del Partido Socialista, que lleva varios plenos ausentes, creemos que por motivos de salud. Esperemos que se recupere pronto y con lo cual el pleno son 26 concejales, la mayoría queda establecida entonces en 13, ya que influye el voto del alcalde. Punto número 2, sería posta en coñecemento das resolucións dictadas dende a data de celebración do último pleno e en especial dos seguintes decretos. Decreto número 9581 do 28 de novembro de 2023 sobre avocar temporalmente para a alcaldía as funcións da área de política social e da área de dinamización durante o período comprendido entre o 29 de novembro e 1 de diciembre de 2023. Decreto número 9582 do 28 de 11 de 2023 sobre avocar temporalmente para a alcaldía as funcións de área de administración xeral e loxística da área de seguridade cidadá e mobilidade durante o período comprendido entre o 29 de novembro e 1 de dicembre de 2023. Punto número 3, posta en coñecemento do escrito presentado por dona Sonia Ogando Vázquez, portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, comunicando a modificación da adscripción de concelleiros do dito grupo á Comisión de Pleno. Punto número 4, posta en coñecemento do informe de tesouraría sobre o período medio de pago correspondente ao mes de novembro do ano 2023. Vamos en 2 horas pasar xa ao que sería a parte resolutiva, que serían xa 5 mocións. As dúas primeiras mocións estarei eu presidindo o pleno e despois, na terceira, cuarta e quinta moción, pois será o tenente alcalde quen leve o resto do pleno. Digo isto porque se teñen algo, unha crítica forte que facer, que me fagan nas dúas primeiras mocións, que despois non vou estar, por favor, llo pido. Bueno, entonces nada máis. Parte resolutiva 5.1 sería unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ao transporte metropolitano. Quen ten a palabra? Será Sonia Ogando por espacio de 5 minutos nesta primeira moción do PP. Sonia Gando Queiras. Gracias, señor alcalde. Muy buenos días. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular presentamos en este pleno una moción sobre transporte metropolitano en esta ciudad para conseguir un modelo urbano competitivo y sostenible capaz de dar respuesta a la demanda de movilidad. Ya sabemos que este tema arranca aproximadamente desde el año 1995, ya pasaron 28 años. Ya sabemos que se han presentado diversas mociones por diferentes partidos políticos, pero en la actualidad y a día de hoy lo que no se ha conseguido es su implantación en esta ciudad. Esta moción está presentada con un enfoque positivo, como punto de partida para que por fin, entre todos, lleguemos a conseguir ese necesario y ansiado transporte metropolitano que muchos ourensanos necesitan y están demandando. La ciudad no puede seguir anclada en el siglo pasado en cuestión de movilidad. En La Coruña, Ferrol y Santiago lleva implantado desde el año 2011, en Lugo desde 2012 y en Vigo desde 2015. El transporte metropolitano, los aparcamientos disuasorios y la licitación del servicio de transporte público son el eje principal para el desarrollo demográfico, social y económico de la ciudad de Ourense y su área metropolitana. Estamos hablando de 140.000 usuarios potenciales. Facilitará la movilidad de aproximadamente 13.000 trabajadores que todos los días se desplazan al entorno de la ciudad y a los distintos polígonos. Estos 13.000 trabajadores, la mayoría utilizan el vehículo privado, ya que, por un lado, o no existe el transporte público o no son compatibles sus horarios con la jornada laboral. En el polígono de San Ciprián de Viñas tenemos 8.000 trabajadores. En el parque tecnológico, 1.550. En el parque empresarial de Pereiro de Aguiar, 2.000. Y en el área comercial de Barreiros, en torno a un millar. Dicho esto, Todo esto no puede ser posible si sigue en precario la concesión del transporte urbano. Licitar y adjudicar la concesión de este servicio es una de las grandes materias pendientes de este ayuntamiento. Somos conscientes que para conseguir esto necesitamos el beneplácito de las administraciones, pero tenemos su apoyo. Y así lo han manifestado públicamente tanto los ayuntamientos limítrofes, la Diputación Provincial y la Xunta de Galicia. Todos han manifestado su total compromiso para poner a disposición del Ayuntamiento de Ourense todos los medios necesarios para lograr su implantación. Por tanto, es una cuestión de voluntad política y de gestión. Voluntad política y gestión. Renovar la concesión del transporte urbano para acometer modificaciones en los itinerarios de las líneas, incremento de la frecuencia y instalación tecnológica necesaria para poder integrar a Ourense en el sistema de transporte metropolitano de la Xunta de Galicia. Sin renovar la concesión que tenemos en precario, esto no es posible y no le podemos echar la culpa a nadie de que no tengamos un sistema de transporte metropolitano. Y en nuestra moción también pedimos que, una vez licitada y adjudicada esta concesión, se cree una mesa de trabajo donde estén todas las administraciones implicadas, intentar llegar a un acuerdo y la implantación definitiva de este sistema de transporte. Muchas gracias. Muchas gracias y congratulamos a Sonia Ogando porque no ha leído, lo ha dicho, ha sido una moción explicada con oratoria, aunque sí que es verdad que parecía que estaba cantando un tema de las oposiciones, pero muy bien. <laughs> Sí, diga. El que lee no se equivoca, y usted también debería leer más a menudo y así tampoco metía tanto gazapo. Pero bueno. Muchas gracias. No, la metería igual porque como escribo yo. No, bueno, o le <laughs> la metería igual, ¿eh? O le escriben al móvil y al ordenador. Bueno, muy bien. Bueno, pues seguimos entonces por orden correlativo de partidos menos votados a más votados, con lo cual empezaremos por el BNG, partido menos votado en esta corporación, después el PSOE y después Democracia Ourensana. En este caso sería el PP, pero como el PP es quien presenta la moción, pues después el último sería nosotros. Entonces, será el señor Puga, del BNG. Muy bien, un segundo. Serán 5 minutos cuando quieras. Bueno, bo día. Eu vou ler ou non, depende por onde me vaia, non? Pero como temos o tempo tasado, non nos pasa como o señor alcalde, pois como somos rigurosos e nos debemos á cidadanía, pois preparamos as intervencións e intentamos aquilatarnos o tempo porque senón córtanoslo, non? Sei que, no, que me pode dicir que ese é un privilexio porque é alcalde, pero voulle dar, así recitarlo en estilo Les Luthiers, cando lle decía en Mastropiero, que lo diga rimando. Señor alcalde, é cobarde, porque en realidade, usted abusa de ese privilexio que ten como alcalde cortándonos, por eso temos que a veces ler ou escribir as cousas para tratar de asustarnos, que por certo xa me costou un minuto. Bueno, a ver, con respecto á moción do Partido Popular, primeiro queremos agradecer ao Partido Popular que traiga esta moción, porque efectivamente estamos encantados de debatir sobre o tema do plan de transporte interurbano ou metropolitano, como se queira decir, porque é un tema fundamental para non só o Concello de Ourense, senón para nós, 15 concellos da contorna, non solamente os 8 que abrangue a actual proposta, non? Pero claro, temos que lle facer algún matiz a esa proposta que vostedes traen, porque tanto na parte resolutiva como tamén na expositiva hai cousas que non nos gustan, por eso presentamos unha emenda de sustitución, non? Porque vostedes no texto inicial que presentan como proposta de acordo, establecen o de licitar e adxudicar a maior brevidade a concesión do actual servicio municipal. En segundo lugar, incluir nos plegos a licitación dun novo servicio de extensión de liñas no transporte aos concellos limítrofes da área metropolitana, que, por certo, xa lle digo, primeiro, técnicamente dudosamente eso é dudoso que eso sexa unha solución, a extensión de liñas de Ourense cara fora, técnicamente, pero aparte de eso, eso xa está recollido no regulamento do servicio de transporte do ano 2021 que foi aprobado no pleno deste concello, por certo, co noso voto en contra. E en terceiro lugar, vostedes propoñen o de convocar esa mesa de traballo. Por certo, aquí sí que propoñen convocar unha mesa de traballo, pero eu que estou na Diputación, a semana, bueno, hai un mes, na Diputación dixéronnos que crear mesas de traballo non tiña moito sentido a unha proposta que facíamos nós sobre a mellora dos polígonos empresariais, pero bueno, non pasa nada. As mesas de traballo nós pensamos que sí poden servir para amañar problemas. Bueno, en todo caso, nós, como esto exactamente así non nos gusta, facémoslle unha emenda de sustitución na que propoñemos, por un lado, instar ao goberno local do Concello de Ourense a que estudie a viabilidade da remunicipalización do servicio de transporte colectivo de viaxeiros no Concello de Ourense. Por qué? Pois porque unha vez que nos gastamos os cartos xa nos autobuses, a lóxica parece indicarnos que é o paso fundamental para unha remunicipalización, porque senón a concesión tal cual estaba establecida en términos anteriores non tería moito sentido. Por tanto, nós o que consideramos e lanzamos como proposta é que realmente se estudie a viabilidade de remunicipalizar ese servizo, non? E a segunda parte da proposta, nós temos claro unha cousa que efectivamente é importante, o tema de crear esa mesa de traballo tamén é importante, pero donde recae realmente a responsabilidade é sobre a Xunta de Galicia e, por lo tanto, nós o que lle plantexamos é que desde o Concello de Ourense, desde este pleno municipal, nos dirixamos á Xunta de Galiza como administración competente en materia de transporte para concretar definitivamente a implantación deste transporte comarcal, non? E por que digo que lles facemos este matices de sustitución? Bueno, porque din na súa moción que o Partido Popular leva traballando desde fai anos por este tema, que para el, para o Partido Popular, ten unha grande prioridade e que ten a súa total disposición. Pero vamos a ver. Se o Partido Popular leva gobernando 40 anos na Xunta de Galiza, na Diputación Provincial levan gobernando toda a vida. En este concello, recentemente, entre o 2015 e o 2019, ostentando a alcaldía e cogobernando entre o 19 e o 23. E levamos tantos anos pendientes do transporte metropolitano ou interurbano. Home, pois evidentemente, se alguén ten responsabilidade, máis alá de que poda ter o equipo de goberno actual, é o Partido Popular, non? Mire, si queren, temos aí esa foto, porque é conveniente sempre visualizalo. No ano 2015, en abril, o señor vicepresidente e actual presidente, xunto ca señora conselleira, que é a mesma, e alcaldes do Partido Popular, dixeron que era un proxecto inexcusable. No ano 2015, abril de 2015. No ano, poñede a seguinte foto, no ano 2016, tamén en abril do 2016, en esa foto igual hasta se identifican algúns de vostedes dos que están aí dese outro lado, non? Xa se establecera no mes de xaneiro unha proposta de convenio a todos os concellos, aos 8 concellos que plantexan no entorno de Ourense. En esa visita da señora conselleira decía o seguinte: queremos dar o primeiro paso para que... Tenía razón, que se te fue el tiempo. Por eso hay que controlar. Decías tanto que lo tenías escrito e guionizado, porque así non te excedías del tiempo, ao final non guionizaches moito, carallo. Non guionizaches moito, eh. Bueno, pues vamos entonces con el siguiente turno, que es del Partido Socialista. ¿Quién va a hablar, por favor? Alba del PSOE, de las Juventudes del PSOE, ¿no? Muy bien, un segundiño. Cuando quieras, Alba. Bueno, bo día a todos e a todas. Eu vou ler porque o alcalde non me dio o que teño que facer. Vamos alá. Para empezar, e vaia por diante, estamos a favor desta moción, como non podía ser doutro xeito. Falan de transporte público de calidade, da problemática do desprazamento de múltiples tipos de usuarios, especialmente a áreas tan importantes como os polígonos industriais, e ollo aquí porque logo fago un plot twist, porque é certo que é moi deficiente. Ata aquí todo correcto, estamos de acordo. O que é verdadeiramente sorprendente é que esta moción veña do Partido Popular, anonadada. Pero vamos a ver, señores, canto tempo levan vostedes gobernando na Xunta de Galicia? Falaba a Puga de 40 anos, bueno, póñome eu nos últimos 14. Que fixeron ata o de agora para implantar este transporte metropolitano de calidade do que falan en Ourense? Xa llo digo eu, nada Absolutamente nada. As boas intencións sempre chegan en campaña electoral. O raro é que esta moción non a estea a defender a señora Noelia Pérez. En fin, <clears throat> durante os últimos 8 anos de goberno socialista neste concello, defendemos a implantación do transporte metropolitano digno. Fomos a petar á porta da Xunta de Galicia para recordarlle a Feijóo que tiña a obriga de ofertar este servicio e achegar acordos xustos co Concello de Ourense. Que non trasladen vostedes responsabilidades, que non boten balóns fora para non dar resposta ás demandas históricas deste servicio fundamental para a cidadanía de Ourense. Aquí teño unha carta de Francisco Rodríguez dirixida a Feijóo, datada en 2012, onde se defende o transporte metropolitano eficiente e xusto para Ourense. E que fixo Feijóo? Bueno, pois a resposta xa a saben. Que é necesaria a colaboración co Concello de Ourense e co resto de concellos? Por suposto e obviamente. E este grupo municipal xa exixía que Jesús Vázquez asumise unha serie de compromisos en beneficio da cidade antes de aprobar ese famoso convenio para a implantación do transporte metropolitano en Ourense. Trouxemos a pleno en 2016, da man do compañeiro Barquero, unha moción que seguro que o señor Pepe Araújo recorda, na que nós pedimos, e cito textualmente, que o Goberno municipal comprométase a que o futuro convenio de implantación do transporte metropolitano garante o desenvolvemento efectivo e ordeado das liñas interurbanas necesarias para asegurar a relación da cidade coas súas áreas económico-industriais de influencia. Ojo, singularmente a Tecnópole e os polígonos de San Cibrao e o Pereiro. Moi parecido ao que traen hoxe aquí nesta moción de 2024. Pois ben, aquí vén o plot twist. En 2016 o Partido Popular vota en contra. En fin, teño tamén aquí o borrador deste famoso convenio que non se chegou a asinar. Por qué? Bueno, porque desde a Xunta non se respetaban as competencias en materia de transporte e mobilidade deste concello, nin se respetaba a nosa autonomía en relación coa ordenación do tráfico dentro do noso termo municipal, non se aseguraba a nosa representación dentro do órgano xestor deste transporte, nin era proporcional, nin se lle daba a Ourense o peso que ten, para variar. Ah, pero eso sí, endosábase ao Concello de Ourense cargas económicas impropias. E bueno, un podería pensar, vale, isto non saíu adiante porque tiñamos un goberno municipal socialista no seu momento e a Xunta é do PP, claro, xa sabemos que se non é para os seus nin auga, os veciños dan igual, porque aí xa xogan vostedes. Pero é que despois nin co Partido Popular na alcaldía de Ourense foron capaces de sacar o tema adiante. É que son vostedes un meme. Así que, bueno, esta mesa de traballo da que falan xa existía, reitero, estando vostedes na alcaldía e na Xunta, e non foron capaces de facer nada, levan gobernando en solitario de maneira intermitente coa súa marca branca e foron uns incompetentes nesta materia. Vostedes son os que menosprezan a Ourense, non hai máis que ver que teñen a esta cidade como moeda de cambio para negociar non sabemos que co señor Jácome. É unha vergoña que a cidadanía de Ourense teña que facerse un croquis para poder moverse pola provincia. Que nin no resto de Galicia pasa isto, pero como sempre, Ourense é o último que lle preocupa ao Partido Popular. E, bueno, en cuanto á concesión de autobuses, sí, en precario desde maio de 2015, que o sabemos todos, reitero que estiveron vostedes gobernando e sigue exactamente igual. Unha vez o señor Pepe Araújo dixo que o PSOE está moi cómodo na teoría e non na práctica, pois xa me explicará entón que é esta moción, senón pura teoría e cero práctica. Sigo na miña segunda quenda. Moitas grazas. Muy bien. No han expuesto mucha chicha en estas primeras exposiciones. Me llama la atención de que no han hablado de que es necesario que en Orense haya nuevos autobuses, y no lo han dicho, que haya nuevos autobuses, porque ya hay nuevos autobuses. <clears throat> Gracias a que hemos impulsado su compra, compra de la que ustedes estaban en contra. Pero por eso me llama la atención en este caso, todos ustedes están a favor del transporte de autobuses, pero ustedes son aquellos de cuanto peor esté la ciudad, mejor, siempre que siga gobernando Democracia Ourensana. Con lo cual, ustedes prefieren que la ciudad vaya mal, le importa un bledo la ciudad, solo quieren que le vaya mal para intentar que haya un cambio en el grupo de gobierno. Y la prueba está lo que hizo el bloque, de una forma clara en el pleno, en el que traíamos aquí unas modificaciones de crédito que iban ligadas a fondos europeos y votaron que no, que votaron que no, o sea, perdiendo esas subvenciones si podía ser, con tal de que nosotros no tuviéramos un balón de oxígeno, que sería obviamente para la ciudad, ¿no? Y lo mismo hizo el PSOE y el PP en el pasado pleno. En el pasado pleno, pasado pleno no, perdón, en el pasado otoño, que tuvimos varios plenos, en el que ustedes votaron en contra del mantenimiento de las calles, 3,5 millones de euros. El otro día vi una persona, obviamente ahora eso se va a hacer público, todas esas las votaciones, eso no es propaganda, es decir, lo que se trajo a pleno y lo que se votó a favor o en contra, eso no es propaganda del grupo de gobierno, eso son lo medible no es opinable. Y ahora, obviamente, pues se va <clears throat> a combinar todo eso a la ciudadanía como procede, ¿no? Y en un pleno que hubo aquí de mantenimiento de las calles, ustedes votaron en contra. Pero es que en el pleno para renovar los contenedores que ya están adjudicados y ganó una empresa para poner 3.000 contenedores en la ciudad y también por un importe parecido de 3 millones de euros, Ustedes votaron en contra, PP, PSOE y BNG. Por eso cuando la gente ahora vea un contenedor roto en Orense, que sepa que es que PP, PSOE y BNG no quisieron habilitar los fondos para que se compraran contenedores nuevos, porque ustedes quieren que la ciudad esté mal para ustedes intentar arañar algún voto. Ustedes son como la Biblia, el tema de Salomón, la que no era madre del niño decía que lo partan en dos al niño si no puede ser para mí. Y ustedes es realmente lo que quieren con este tema. Y es una auténtica hipocresía. Por otro lado, respecto a este tema, demuestran una supina ignorancia. Por un lado, el Partido Popular no tendría que traer aquí esta moción, la tendría que traer en tal caso el BNG y el PSOE. ¿Por qué? Porque el Partido Popular estuvo gobernando desde el 2015 al 2019 con la concesión en precario. Entonces es el menos indicado para decir eso. Por otro lado, el Partido Popular, que el otro día hubo una reunión en Santiago para unificar las tarjetas de autobús en toda Galicia, todavía están trabajando en ese tema. Nosotros fuimos de aquí con un representante, con dos trabajadores del Concello de Orense, y todavía se está unificando ese tema. Una reunión, por cierto, a la que Vigo no fue. Entonces el Partido Socialista, que tanto dice que esto es la leche, que esto es la leche, y no fue a esa reunión el Concello de Vigo. Fue el único ayuntamiento importante que se ausentó en esa reunión de la Xunta. Ustedes también le importa un bledo esto que dicen ustedes de la Xunta, si lo pueden utilizar como arma arrojadiza para ganar votos, también lo van a hacer. Así que en ese sentido también demuestran hipocresía. Y el caso es que en esta reunión con la Xunta todavía está la cosa tremendamente verde, lo que quiere hacer. Pero son ustedes también demuestran una gran ignorancia, y en este caso quien expone la moción, el PP, porque hablan de transporte metropolitano pidiendo que haya transporte metropolitano cuando ya existe transporte metropolitano. Tenía razón el señor Puga lo que dijo antes, que lo que técnicamente no tienen ni idea de una moción de esta de transporte, porque es verdad que tal como lo piden, los autobuses de Orense no pueden, como ustedes piden, adentrarse en ciertas zonas del rural, pues no son autobuses para eso, ¿no? O sea, que es lo que decía que técnicamente, no sé si se refería a lo mejor a eso, pero hay autobuses que no son los más indicados, obviamente, para entrarse en el rural. Pero por otro lado, ya existe, digo que demuestran mucha ignorancia porque ya existe transporte metropolitano. Entonces ustedes son unos auténticos ignorantes. Si usted vive en Barbadás y quiere venir a Orense, tiene un autobús, creo que es cada 20 minutos. Cada 20 minutos. Si usted está en el polígono y quiere venir a Orense, usted tiene un autobús, creo que es cada media hora. Y por supuesto también autobús en Coles y en otros sitios. Es decir, ya existe transporte metropolitano, con lo cual eso es un rollo, una etiqueta que han ustedes puesto por ahí, y la Xunta además, la Xunta de Galicia además, pues ya ha sacado esas concesiones. Nos contaban todas las concesionarias que están yendo ahora mismo a Barbadás, a San Cebrián de Viñas y a otros ayuntamientos, que están deseando que se saque esto adelante, que dicen ustedes, porque lo primero que van a hacer es pedir una indemnización millonaria a la Xunta de Galicia en compensación. O sea, no se puede hacer así. Lo que ustedes están pidiendo ya existe. Otra cosa es que cuando la gente llegue aquí del transporte metropolitano, es decir, que ya existe, que puedan hacer trasbordo gratis en el transporte municipal de Orense y que nos den un tanto de compensación. Que eso es lo que yo hablé con la conselleira Ethel, ¿qué es Ethel Vázquez? ¿Cómo se llama? Que es lo único que hablé con ella cuando nos reunimos del transporte metropolitano, ¿vale? Entonces, lo que se habló es lo siguiente. Lo que quiere esta gente es, ahora mismo si tú estás en Barbadás, estás en Orense y quieres ir a la Valenzana, pues tiene, bueno, a Barbadás, pues solo puedes coger el autobús en ciertos puntos muy concretos. Y cuando te deja aquí no te puedes salir donde tú quieras. Te trabaja solamente en unos puntos muy concretos. Y lo que ellos pretenden es que haya mucha más agilidad y que se pueda hacer transporte gratuito y que ellos compensarían y pagarían ese transporte gratuito. Ese es otro tema realmente distinto, pero lo que es la conexión para que estas personas ciudadanas puedan ir a Barbadás ya existe. Sin embargo, luego está efectivamente el otro punto de transporte gratuito. Y luego está el tema de que también hablamos de qué pasa si un autobús de Orense, por ejemplo, va hasta Ceboliño, que continúe un poco más y que vaya hasta Pereiro. O que el autobús que va, por ejemplo, al Cumial, que continúe un poco más y que va al de San Cebrián y que vaya un poquito más al polígono industrial, ¿no? Entonces, esos temas sí que es necesario que se contemple eso, que ya se podría hacer ahora, pero que la Xunta de Galicia se le meten los casquetes. No, no, es que tiene que renovarse la concesión, cuando es mentira. Eso se puede hacer ya. Es una multa de la Xunta de Galicia, la Xunta de Galicia no quiere. Pero ya se podía hacer técnicamente perfectamente. La concesionaria no tiene ningún problema, y además somos nosotros, obviamente, los que mandamos, en que los autobuses nuestros se extralimitaran. Y ese coste que lo pagara o Pereiro o la Xunta de Galicia, o San Cebrián de Viñas o la Xunta de Galicia, o Barbadás o la Xunta de Galicia, nos da igual. Es decir, los autobuses de Orense ya podrían ir a donde ustedes quieran. Es la Xunta de Galicia quien pasa de implicarse, sobre todo con Ourense provincia, por eso somos la Cenicienta de Galicia, y por lo que no se hace. Así que son ustedes. Si no hay transporte metropolitano, es porque la Xunta de Galicia no quiere. Porque nosotros mañana mismo, a nosotros quemaron los autobuses y ahora mismo estamos en precario y estamos pagando por gasolina, estamos pagando por kilómetro. Ahora mismo la empresa concesionaria de autobús, que es la empresa ahora mismo Avanza, Está en precario y nos está cobrando con una comisión lógica del 6% de beneficios sobre todos sus gastos. Con lo cual, ellos estarían encantados de coger el autobús y mandarlo a Ponferrada se fai falta, porque ellos se van a cobrar un 6% de comisión. Así que el motivo por que no hai transporte metropolitano es porque la Xunta de Galicia miente y discrimina a Ourense provincia. Y eso es lo que están haciendo con nosotros, ustedes, hundiéndonos, hundiendo a Ourense. Y menos mal que el tema de los pellets es en la costa, que es la niña bonita de Galicia, porque se llega a ser en el río Miño, xa nos botan aquí unha bomba para acabar con eles. Menos mal que na costa, se na costa tratan así na costa, imagínate que en Ourense dos pellets no río Miño. Bueno, vamos al siguiente turno, por favor. Sonia Ogando, bajamos a 4 minutos, cuando quieras. A ver por dónde empiezo. Bueno, ya adelanté en mi primera intervención que esta moción tiene un enfoque positivo. Vamos a ver. Alba, señor Puga, si esto no sale adelante es por culpa de todos los que estamos aquí presentes. Se lo voy a recordar. Partido Popular, Gobierno bipartito de Partido Socialista y Bloque Nacionalista Gallego, tanto en el Ayuntamiento de Ourense como la Xunta, y Democracia Ourensana desde el año 2019. La verdad es que no pensaba yo tirar del pasado, pero yo vengo a reclamar una solución para la situación presente para mejorar la demanda de movilidad de los ourensanos. Pero bueno, como aquí todos somos unos estudiados, pues vamos a tirar de hemeroteca. Voy a intentar sacar a Alba de su anonadamiento y le voy a recordar también cositas al señor Puga. Vamos a ver, hemeroteca. Bueno, esto mismo. El teniente alcalde del Bloque Nacionalista Gallego anunció ayer, 28 de marzo de 2008, que el transporte metropolitano entrará en vigor a final del año. En la Xunta y en el Ayuntamiento de Ourense gobernaba el bipartito de Partido Socialista y Bloque Nacionalista. A ver si sales de tu anonadamiento, porque vamos a estudiar también. 5 de noviembre de 2028. El presidente de la Xunta de Galicia, Emilio Pérez Touriño, que no sé si te suena, en la imagen con el alcalde de Ourense, Francisco Rodríguez, que ese sí te tiene que sonar, reafirmó ayer ante el regidor y en presencia de la conselleira María José Caride de un importante paquete de inversiones. Entre las acciones más inmediatas se refirió a la entrada del servicio del transporte metropolitano. Bueno, pues ya que tiramos de hemeroteca, creo que no hace falta ya más que continúe. Aquí estudiamos todos y sabemos todo lo que ha pasado en el pasado. Vamos a seguir. En cuanto al señor alcalde, que dice que no hablamos de los nuevos autobuses, el alcalde debe empezar la casa por los cimientos y no por el tejado. No es lógico emperrarse en comprar unos autobuses nuevos con un montón de deficiencias que ahora estamos subsanando sobre la marcha y sin la adaptación tecnológica necesaria para desarrollar el sistema de la Xunta para implantar el servicio metropolitano. Estos autobuses nuevos no tienen el sistema necesario ni el software común, que es lo que sustancia el sistema. Sin esas máquinas canceladoras no es posible la integración y la aplicación de las ventajas que ofrece la Xunta a los usuarios en esos autobuses nuevos. Bueno, mire, señor Jácome, tiene usted que hacer los deberes. Y le toca a usted porque es usted el que está en el gobierno. Si fuera otro, le tocaría a otro. Lo que lleva usted es gobernando 5 años, que le pasaron ya los 100 días de gracia, y tenemos en precario esta concesión de transporte urbano. Y sin esta concesión no puede salir adelante la implantación. Y lo que no voy a consentir es que digan que hay una falta de voluntad del Partido Popular y de la Xunta de Galicia en este tema. Y no lo voy a consentir porque no hay falta de voluntad, porque en todas las ciudades, la mayoría de las ciudades gallegas está implantado este transporte metropolitano, gobernado por partidos de diferentes colores políticos y en todo se llegó a un acuerdo. Y en Ourense, ni un intento. La falta de voluntad es por parte del ayuntamiento y la falta de voluntad en este momento es suya, señor Jácome, por no sacar a licitación la concesión en precario. ¿Cómo puedes decir que están implantados en todos lados si, por ejemplo, en Vigo no está implantado? No. Es que es realmente increíble. Es increíble cómo miente. Bueno, ya acabaste, sí. No, no acabé. Ah, perdón, perdón, perdón. En Vigo lleva implantado desde el año 2015. Y en cuanto a la enmienda presentada por el Bloque Nacionalista Gallego, vamos a votar en contra. Esta misma enmienda o solicitud está presentada por norma en todos los ayuntamientos desde el año 2015. Con esta enmienda se ponen de perfil y una vez más quieren salir por la tangente, dejar la casa sin barrer para renglón seguido siempre atacar a la Xunta de Galicia y obstaculizar el transporte metropolitano. Voy a acabar. No, no puede, ya que pasó. Hoy en día cualquiera las mentiras tienen las patas cortas. Mire usted, por favor, en internet lo que dice Abel Caballero del transporte metropolitano de la Xunta, que no le va a hacer juego a la Xunta, lo que le intenta putar a la Xunta con el tema ese del transporte metropolitano. Entonces, mire usted cómo está el tema del transporte metropolitano en Vigo. Vamos ya con el siguiente turno, por favor. Será Puga, ¿verdad? Cuando quieras, Puga. A pode ser, sí. A ver, quería recuperar a esa foto segunda, non? Explicarei despois por que a conveniencia da correlación de datas e a foto. Bueno, nesa foto, cando sai aí, xa decía que é de abril do 2016, salía unha afirmación do anterior alcalde Jesús Vázquez que decía o seguinte: queremos dar o primeiro paso porque é un tema de moita importancia para a cidade e os concellos limítrofes. Espero que nuns días esté solucionado de maneira positiva para levar o convenio á Xunta de Goberno próximamente. Os problemas residen na penetración dos autobuses interurbanos e a instalación de intercambiadores para conectalos coas liñas urbanas. Isto, como decía, está datado en abril de 2016. Saben cal é que teñen en común as dúas fotos que puxen, unha de abril de 2015 e esta de abril de 2016? Pois miren, que en maio de 2015, un mes despois, había eleccións municipais e en setembro de 2016 había eleccións autonómicas. E curiosamente, hoxe estamos en febreiro de 2024 en xaneiro de 2024 e en febreiro de 2024 volve a haber eleccións autonómicas. Vale? Por lo tanto, o obxectivo desta moción non é que sea positiva, é que está claro, non? En todo caso, é máis alá da falta de xestión do goberno municipal na resolución da precariedade da concesión do servicio de autobuses, como dixen antes, a responsabilidade fundamental é da Xunta de Galicia. Pero é que encima foron agravando o problema. Por qué? Porque en 2020, desde 2020, hai un novo mapa das liñas provinciais concesionado. E agora xa non abondan os 300.000 euros que en 2015 se plantexaban para poñer en marcha ese transporte metropolitano, porque efectivamente ahora habrá que negociar de novo con esas concesionadas. E pregunto entón, vou facer dúas preguntas. Primeiro, tivo a Xunta de Galicia en conta para este transporte metropolitano pro Ourense o novo mapa de liñas provinciais concesionado e negociou cas concesionadas? Sospeito que non. Fixo algo a Xunta de Galiza, algunha proposta, algunha actuación nos intercambiadores ou plantexoulle ao Concello precisos, tal e como decían xa no ano 2016? Sospeito que non. Por lo tanto, todo isto vostedes non o van a arreglar. Dá igual que traigan aquí as mocións que queiran. Vostedes isto non o van a arreglar. Pero por sorte, non se preocupe, xa lle avanzo unha cousa. Dentro duns meses, ímolo arreglar nós. Vale? E en todo caso, agora que me quedan aquí este minutiño de gloria, hai dúas cousas que vou aclarar yo, señor alcalde. Unha delas, cando se refire ao voto contrario noso de certas modificacións de crédito, non era por perder subvencións, ao contrario, si nós trouxemos aquí algunhas propostas para que, por exemplo, pro amaño da cadea vella, para que participasen, está por ver como se resolve esa axuda de fondos da Unión Europea para arranxar e traer cartos para Ourense. Nós votamos en contra en todas e cada unha das modificacións que nos trouxo durante o último trimestre ou cuatrimestre do ano pasado por cuestións de errores na tramitación. Vale? É porque estaba chanchulleiramente feita a tramitación desos expedientes. Non en sí por os investimentos. Vale? En todo caso, xa lle dixemos desde fai moito tempo que si vostede corrixe esa forma de actuar e trae os expedientes correctamente armados, non vai ter ningún problema con nós. Outro matiz lle vou a dar. Mire, de Barbadás a Ourense non hai ningunha liña cada 20 minutos. Non. Da Valenzá. Pero do resto, haille tres ao día, tres autobuses ao día. Así que, por lo tanto, documéntese. Sí, digo yo eu que uso, así que, por favor, non busques en internet, non che fai falta. Vale, non busques Non en internet, es cierto, que non che mira. fai falta. E despois unha última matización, acabo e xa está. A ver, cuando me refería ao tema de que si. Escribimos ou non escribimos, nos cortades nos 5 minutos, efectivamente, facendo abuso, é por unha cuestión moi simple. Cando aludía á cobardía política, por suposto, con todo o respeto, porque cando hai que debatir en igualdade de condicións, vostede, fai 8 meses, cando foron as eleccións municipais, non quixo participar Perdón, perdón. en ningún debate. Sí, estabas perdido, recupero. Dicía que cuando me refería á cobardía non era unha cuestión persoal, sino unha cobardía política, vale? Por lo tanto, con todo o respeto. E por que digo que é unha cobardía política? Porque cando fai 8 meses houbo eleccións municipais, o señor alcalde, cando houbo que debatir en igualdade de condicións, en igualdade de tempos, non quixo participar en ningún debate, de feito escapou do debate da televisión de Galicia. Nos plenos da Diputación nin tan siquera abre a boca, por qué? Porque ten o tempo tasado ou como moito bota 20 minutiños ou media horiña, xusto pa cobrar o pleno e marcharse. Por tanto, cando me refiro a esa cobardía é utilizar o uso e abuso desde ese sillón que vostede ostenta, vale? Entonces, luego le respondo, por favor. Entonces, usted, que quede claro una cosa. Ha dicho usted que el autobús a la Valenzana hay cada vez. No. Vamos a ver, el autobús a la Valenzana es cada 20 minutos, que es el del Ayuntamiento de Orense. Y luego el del Ayuntamiento de Barbadás, usted ha dicho el del Ayuntamiento de Barbadás, solamente hay tres al día. Tres rutas, o sea, tres frecuencias al día. Tiene tres veces, perdón, que viene tres veces al día. Usted ha dicho eso, es decir, el autobús del Concello de Orense, es cierto, va cada 20 minutos a la Manzana, que es una frecuencia impresionante, de lujo, vale? Cada 20 minutos a la Manzana va el Ayuntamiento de Orense. Sí, hombre, se queda ahí en la, es como, se queda después del puente, coño, se queda en la rotonda, joder. A ver si me entiendes, coño. Son 50 metros. Entonces va tres veces, va cada 20 minutos, que es un lujo tremendo. Y luego usted dice que el otro, el de la empresa Gavilanes, el del transporte que tiene la concesionaria, que solamente viene tres veces al día. Entonces, a ver, explíquelo porque esto es un dato importante. A ver, di. A ver, ¿qué es? Si queres mándoche un WhatsApp cos horarios. A ver. A Valenzá si ten esa conexión, o resto do concello non ten esas conexións. De feito, hai unha parte do concello que nin tan sequera Ah, o resto do concello de Barbadás. Sí, porque ti falache Hombre, de Barbadás. claro, es que nosotros non somos responsables de Barbadás, no, Dios pero, mío. No, pero, pero es que válgame Dios. Vale, pero ti falache Es que nosotros non somos responsables de Barbadás, solo faltaría ir a todos os recunchos de Barbadás cando nós non gobernamos en Barbadás, señor. Quen goberna en Barbadás é o PSOE. Vale, moi ben, pero cando por certo, que tamén lle está, con Democracia Ourensana está apoyando. Sí. Pero válgame Dios, esto alucinando, o sea, el autobús de la empresa Gavilanes tiene una frecuencia tremenda. Y usted me dice, no, tres veces al día en ciertas esquinas, en ciertas, claro, zonas de Barbadás. Hombre, no te jode, claro. A ver, Es normal que en una zona rural no vayas cada 20 minutos. Entendo que son as 9:30 da mañá, Vale, aclaro. venga. Bueno, está aclarado, está aclarado. Despois lee as actas. Vale, Dixeche bueno. do Concello de Barbadás que hai conexión cada 20 minutos. Non é certo. Dixe, da Valenzá sí, A ver, do hombre, resto de concello cuando me non. refiero a Barbadás, Pero é que me refiero obviamente donde está el mayor núcleo de la población. No, bueno, A ver, claro. sí, claro, sí, vale, A ver, vale. hombre, por favor. Donde está el mayor núcleo de la población, donde vive el 80% de Barbadás. Me refería a eso, joder. Claro, joder. Tamén oiches, autobuses no rural, vai, hai cada pouco, pero a parada de Sil van unha vez cada 3 días, creo. Antes iba unha vez ao día. Bueno. Podo seguir falando? Xa está. Vamos entonces falando que me colaborado, por favor, ahora con Alba, que ya acabamos el debate, que después habla Democracia Ourensana y se acabó. Entonces, un segundiño. Alba, cuando quieras, del PSOE. Bueno, di o señor alcalde que xa hai transporte metropolitano. Entón, que foi falar co señor Rueda fai uns meses? Xa non lo pode contar. Mire, señora Sonia Ogando, nos presupostos da Xunta de Galicia para 2024, Rueda non conseguiu partida para o transporte metropolitano de Ourense. O PSOE presentou emenda para dotar esta partida de 250.000 euros e foi rechazada. Entón, de que vontade política me fala? Por outra banda, por suposto, estamos de acordo na necesidade imperante de licitación deste servizo, pero non podemos perder de vista quenes son os culpables. E eu non vou nombrar xente que non está presente, que teves un compañeiro aquí que foi responsable 4 anos e dicía que isto era cuestión de uns meses e seguimos exactamente igual. Dende entón, o señor Caride, que redactou o regulamento, porque así o exixe a legislación actualmente vixente, pero ata aquí, isto é o que hai nos últimos 8 anos. Entón, bueno, por outra banda tamén xa me dirá o señor alcalde, busitos tope de gama e casi gratis, pero non, pero a concesión para cando? E fala vostede de hipocresía. Prometeu desde 2019 a oferta dun novo prego da concesión, así como a reorganización integral de todas as liñas e horarios. E seguimos acumulando retrasos porque non foi capaz de cumprir as súas promesas. E esta é a persoa que nos di que nos vai salvar da Xunta. Permítame que o dude. E así como colofón, o transporte metropolitano é un servizo público fundamental, sí, pero non vai ser o Partido Popular o que o traia a Ourense. Miren, as promesas do transporte da Xunta de Galicia entran por onde entran e saen por onde saen, como os peles de plástico. Moitas grazas. Muchas gracias. A ver, no se puede tratar una moción sin tener ni idea y meterte en temas técnicos simplemente por lo que te dicen, ¿no? Hay que ser muy cautos en eso, por eso yo pregunto muchísimo, hay que tener mucho cuidado. Por ejemplo, una vez vino Araújo, creo que fue, en el pasado mandato, hablaba de esto del tema de los autobuses y decía que él entendía que se debían comprar autobuses híbridos porque era la mejor opción. Y resulta que todas las empresas del sector ya han abandonado el tema de los híbridos en cuestión de autobuses, en coches todavía no, pero en tema de autobuses sí. Creo que ya solamente queda un fabricante que haga híbridos. Alguien le dijo a Araújo los mejores híbridos y entonces coge y lo soltó en un pleno, ¿no? Cuando realmente le habían informado mal. Lo que no puede hacer Sonia Ogando es decir que estos autobuses nuevos no tienen la adaptación tecnológica suficiente para hacerlo compatible con el software de la Xunta. Es que no existe ningún autobús en el mundo que venga con un sistema compatible con nada, porque eso es otra historia que la hay que meter, que se llama el SAE, pero eso no tiene nada que ver con los autobuses, Dios mío. Es que no tiene nada que ver con los autobuses. De verdad. Es algo tremendo. Oiga, es que usted no puede comprar, Jácome, tú no puedes comprar ese coche porque ese coche no viene adaptado para el remolque tal. No, claro que no, por remolque tal terás que meter un adaptador, como todos os coches do mundo. No hay ningún coche que venga adaptado para el remolque tal. No existe ningún autobús del mundo que venga adaptado para el sistema tecnológico que quiere hacer la Xunta del Metropolitano con los demás. Ninguno. Tienes que adaptarlo y por eso se mete el SAE y otras historias que no tienes ni idea lo que utilicen. No existe ningún autobús del mundo, si quieres llamamos ahora mismo al gerente de UMBI, lo llamamos ahora mismo si quiere, que nos diga qué autobús del mundo viene preparado con un sistema compatible con el sistema metropolitano de la Xunta. Por Dios, ¿cómo se puede ser tan ignorante y atreverse a decir esto en un pleno? Está en el acta recogido, lo que dijiste está en el acta y en el vídeo. O sea que, por favor, me pongo de mala hostia porque, joder, es para alucinar. Decir que los autobuses esos no vienen, que además son de UMBE, volve facer como facía tamén Natalia, cos puxo verde, que despois calou. Ponos tamén verde os autobuses de UMBE feitos en Ourense. Joder, flaco favor lle fas, e encima contando mentiras. Bueno, respecto al tema de la voluntad y tal, creo que ya está claro, la voluntad que tiene la Xunta de Galicia se la voy a decir yo. ¿Quieren ustedes saber qué voluntad tiene la Xunta de Galicia con Ourense? Se lo voy a decir yo. Miren, nos está llamando, que ahora sí que está poniendo voluntad, la Confederación Hidrográfica, y aquí sí tengo que decirle al presidente de la Confederación Hidrográfica, Miño Sil, que sí que está siendo diligente con Orense. Bien es cierto que lo que ha pasado también con el tema del Barbaña, que tenían una ayuda europea para hacer el Barbaña, se retrasaron y ahora dice que la van a hacer igual, pero con fondos españoles porque han perdido la subvención europea, que la siguiente creo que es no sé cuántas décadas. Entonces eso sí que es verdad que hayan tenido una negligencia con el tema de que no han hecho la reforma del Barbaña, ahí lo han abandonado, pero sí que nos está ayudando de la Confederación Hidrográfica en otro tema, y es el siguiente. Por fin, la Confederación Hidrográfica Miño-Sil, atención, está moviéndose para derribar el edificio de interpretación de parques naturales, ese mamotreto de adefesio que está en las pozas de Outariz que quedó abandonado. Como ustedes saben, era algo que iba a hacer la Xunta de Galicia y que como discrimina Orense, no lo hizo y quedó en nada. Bueno, pues el caso es que ahora, por lo menos, ya que quedó en nada, que tiren ese edificio de ahí, porque eso es una monstruosidad en el entorno de las termas. Bueno, pues está la Confederación Hidrográfica diciendo queremos licitar para derribar el edificio, pero la Xunta de Galicia no está haciendo los trámites para que pueda ser posible. Y estoy cansado de llamar al delegado en Orense, que también es una persona que no puedo hablar mal de él, porque es muy diligente, el señor Gabriel Alén, que a ver si nos solucionan ya ese tema, que simplemente lo que tienen que hacer es lo siguiente: como no han llevado a cabo ese edificio, tienen que devolverle la titularidad al Concello de Orense. Es algo que se hace en 5 minutos, porque se trata simplemente de corregir un convenio que se hizo. Entonces, ese convenio, que es ese terreno que es de titularidad municipal, se le regaló a la Xunta de Galicia para que hiciera el edificio. La Xunta de Galicia no hizo el edificio, por supuesto, otro símbolo más de cómo discrimina Orense. Y ahora, no solo no hace el edificio, sino que lo tiene abandonado y no nos devuelve el terreno para poder derribar ese edificio. Y nos dicen siempre, la semana que viene, no, no hay problema, no hay problema. Vamos a firmar ya el convenio para devolverlo a titularidad. Y no nos la devuelven. Y si no nos la devuelven, la Confederación Hidrográfica Miño-Sil no puede derribar ese edificio para quitar esa basura que nos dejó la Xunta de Galicia. Bueno, pues eso es la voluntad de la Xunta de Galicia. Cada vez que ustedes ahora pasen por aí y vean ese edificio, que sepan que no lo podemos derribar porque la Xunta de Galicia no quiere. Ni lo acaba ni lo derriba. ¿Qué máis podemos decir aquí deste tema? Pues nada, simplemente que no podemos aceptar la enmienda del BNG por un tema, el tema de la remunicipalización. Yo estaría encantado de remunicipalizar muchísimos servicios básicos que no requieren especialización. Es decir, nosotros no podemos... El Concello de Ourense necesita proveedores, no puede remunicipalizar todo, entonces necesita proveedores. Por ejemplo, la Xunta de Galicia me hace gracia porque dicen, no, la sanidad es pública. Mentira, la sanidad no es pública, porque la maquinaria es privada, se le compra todo a empresas privadas y los hospitales los hacen empresas privadas. Con lo cual, ¿por qué no lo hace la Xunta de Galicia con una empresa pública los hospitales? No, los externaliza y lo hacen empresas privadas. Entonces, cantidad de cosas que queremos en públicas son en realidad privadas, ¿no? Es más, hasta también se podía entender muchas veces que la educación y la sanidad no son totalmente públicas porque está contratando a trabajadores que realmente esos trabajadores se están vendiendo ellos como proveedores a nivel individual. Pero bueno, es otro tema. Entonces, el tema de remunicipalizar. Se puede remunicipalizar perfectamente en temas básicos como este, que es muy fácil. Yo, por ejemplo, abogo porque las autopistas deben ser todas gratuitas. ¿Por qué, coño? Porque para eso no hace falta especialización, es poner la mano. Para poner la mano no hace falta que venga ninguna empresa, carallo. Bueno, o lo mismo ocurre tamén con nuestros ríos. Fas unha presa, despois poñer a mau o resto da vida. No, hombre, para eso que la haga el Estado. Bueno, pues, el tema es muy fácil. ¿Cuál es el problema? El problema son las leyes. Es decir, nosotros podíamos perfectamente llevar el servicio de basuras, de recogida de basuras de limpieza viaria, el servicio de aguas y también el servicio de autobuses. El de aguas es más técnico, más difícil, pero bueno, también se podía llevar, porque tampoco tienen grandes ingenieros aquí en plantilla, que hay muy pocos por municipio. Entonces se podría municipalizar. El problema son las leyes, que con las leyes actuales no se puede remunicipalizar. ¿Por qué? Porque en el momento que tú metes a 120 trabajadores que trabajan en una concesionaria, los metes a trabajar en la empresa pública, pues se te disparan las bajas automáticamente. Se disparan las bajas, la gente trabaja menos, hay más protestas, que si no sé qué, que si horas sindicales, y al final acaban trabajando a la mitad. Entonces, ¿cuál es la experiencia en todos los sitios de España? En todos los sitios de España donde está remunicipalizado, pues funciona, acaba funcionando más caro cuando debería ser más barato. Esa es la auténtica realidad. Por las leyes. Es decir, tú, si remunicipalizas a un trabajador que no curra, es muy difícil echarlo. En una empresa privada, si no curra, lo echas. Y entonces, ¿qué ocurre? Se va produciendo una especie de selección. Entonces, a nosotros nos encantaría remunicipalizar, pero las leyes españolas no lo permiten. Si no, claro que sí. Entonces, como no lo permiten, ¿qué hacemos? Todo lo contrario. En cuanto podamos, vamos a intentar externalizar todo lo que se pueda. ¿Para qué? Para conseguir la mayor eficacia para los ciudadanos de Orense, que son los que quieren más rentabilidad de su dinero. Nada más. Bueno, pues vamos a votar este tema y esperar que este tema sí que se va a mejorar, por supuesto que se va a mejorar, pero nosotros en este tema no podemos ir por las vías que quiero ahora mismo aquí el BNG. El tema de autobús se va a sacar a la licitación y va a tener muchas mejoras y, por supuesto, que esperamos que la Xunta de Galicia nos pueda ayudar para que los autobuses puedan llegar a otros concellos. Respecto a este tema, la enmienda del BNG no la podemos aceptar por eso, por el tema de la remunicipalización. Claro que nos gustaría remunicipalizar y rescatar las concesiones. Y respecto al PP no podemos aceptar porque nos estás hablando aquí, pide temas palmarios, pero luego pide una cosa que es una mesa de trabajo, el típico rollo. Al final vamos a hacer 80 mesas de trabajos paralelas para tener una administración paralela al pleno del Concello de Ourense, que es el elegido soberanamente. Con lo cual nos vamos a votar en contra. Pues nada más. Votamos la moción. Primeramente vamos a votar la enmienda del BNG. Votos a favor de la enmienda del BNG. Vota el BNG a favor. Votos en contra, todos los demás. PSOE, Democracia Ourensana y Partido Popular. Y ahora votamos ya la moción del Partido Popular. Votos a favor de la moción del Partido Popular. Vota PP y PSOE, con lo cual PP y PSOE. Alba. No, el PSOE, el PSOE. ¿Eh? El PSOE, votó el PSOE. Con lo cual son 7 y 5 votos, son 12, ¿vale? Y votos en contra, Democracia Ourensana y BNG. Con lo cual no queda aceptada por esta mayoría del Democracia Ourensana y BNG, que podía repetirse en más ocasiones. Bueno, vamos a la siguiente moción, por favor. La siguiente moción es, en el orden del día, es el punto 5.2 e é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ás relacións laborais no Concello de Ourense e a consecuencia da sentencia 569/2023 por acoso á intendente xefa da Policía Local do Concello de Ourense. Esta moción vaina levar, por favor, o señor Michinel, que é jurídico de profesión tamén, ademais de profesor universitario e catedrático, creo. É catedrático ou solo doutor? Catedrático, verdad? Sí. Moi ben. Bueno, pois cando queira, señor Michinel, por favor. Un segundiño, son 5 minutos, un segundiño, que son 5 minutos. Xa está, cando queira. No. Vamos a volver poner el cronómetro a 5 minutos. Ahora, ya está. Gracias y buenos días a todos en este primer pleno del año, que es un momento triste, esta es una situación desagradable y es una moción que uno desearía no tener que presentar. Como al alcalde le gustan tanto los cuentos, porque una cosa que hay que reconocerle es que es un excelente cuentista, yo voy a pasar de la Cenicienta al cuento de Navidad, aprovechando que acabamos de dejar este paréntesis navideño, porque esta sentencia es a la vez el fantasma de las Navidades pasadas, el de las presentes y, sobre todo, el de las futuras. Esta sentencia evidencia lo que pasó, habla sobre lo que está pasando y, lo que es peor, anuncia lo que va a pasar. Nosotros no traemos aquí una moción demagógica. Esta moción, aunque pueda parecer lo contrario, no es en realidad contra el alcalde. No venimos a hacer aquí leña del árbol caído, primero porque bastante leña hace ya la propia sentencia y segundo porque al alcalde también hay que reconocerle que tiene la habilidad de que cuando le ponen el foco lo aprovecha a su favor, con lo cual no venimos aquí a que se vuelva a victimizar, a que todos están contra él, a que los funcionarios son unos vagos que no trabajan y que la culpa de todo lo que va mal en el ayuntamiento es de los funcionarios. Precisamente esta sentencia de lo que trata es de reivindicar la labor de esas personas que día a día son los que levantan este concello, son los que ayudan a que funcione y que se ven constantemente maltratados por la, iba a decir, política municipal de personal, no creo que se le pueda llamar política, por la serie de decisiones arbitrarias que se toman en materia de personal día a día. Aquí estamos hablando de una situación dramática, efectivamente, que es la que vivió la jefa de la policía municipal, que ha sido además plasmada en una sentencia, en fin, la verdad incontestable. Reconocemos que no es una sentencia firme, todos gozan del derecho a la tutela judicial efectiva, habrá que esperar efectivamente a ver si esta sentencia, supongo que se habrá apelado, me imagino, a ver qué pasa, pero lo cierto es que habla de una clara situación demostrada de acoso laboral. Pero, ya digo, nos tememos que esto, por un lado, es una situación que se va a volver a repetir. Todo parece indicar que hay personas que hoy no están aquí, pero que suelen estar aquí, que van por este mismo camino, y otros y otras que van a venir. Nosotros mismos tuvimos una compañera que iba en la lista electoral, que se ha visto desplazada de su puesto de trabajo. Aquí nos consta que hay situaciones de desmantelamiento de ciertos servicios. Aquí no hay un concurso de traslados, que sería lo lógico para indicar cómo se ejecuta correctamente una RPT. Y ya digo que esta situación comienza con determinadas decisiones que en principio, parece que son para reorganizar, pero el acoso laboral tiene muchos matices, tiene muchas graduaciones, se empieza desplazando una persona, después se empieza insinuando que no trabaja bien, después se le empieza a insultar y estas situaciones acaban en un juzgado y, desde luego, yo creo que a nadie de los que estamos aquí, incluido el señor alcalde, le interesa que esto sea así. Dicen también que, aparte de ser un gran cuentista, el alcalde es una persona lista. Pues sea listo, sorpréndanos, apoye esta moción, apóyela, cambie su manera de enfocar sus relaciones con el funcionariado de esta casa. El respeto se consigue de muchas formas, se consigue persuadiendo, pero yo creo que no se consigue presionando. También quiero decir, aunque continuaré después, Que nosotros no venimos a hacer demagogia y reconozco la iniciativa que tuvo el BNG en esta moción. Todos recordamos que ellos presentaron una anteriormente, aunque en esta cuestión entraré después, ya que han presentado una serie de enmiendas a la moción. Nada más. Señor Michinel, eso que dice usted, que dicen que yo soy una persona lista, son solo rumores, ¿eh? Ya. No haga caso. Bueno, vamos ya con el siguiente punto, que es el siguiente, señor Seara, del BNG. Estamos en una moción que lleva el PP y ahora va a ser quien intervenga BNG, el señor Seara. 5 minutos, cuando quiera. Ben, pois moi bo día. Antes de entrar no fondo da cuestión, sí que me gustaría amosar a nosa perplexidade polo que ocurriu o día 1 de decembro, no que se celebrou un pleno ordinario, no que o BNG trouxo unha moción por urxencia logo de coñecer a sentenza que condea, entre outros, ao Concello por acoso laboral á xefa da policía, urxencia que, como todos saben, non prosperou e, en consecuencia, a moción non puido ser debatida. E digo perplexidade porque me costa entender a posición do PSOE, que esgrimiu unha suposta cortesía parlamentar posibilitando que unha concelleira se ausentara do pleno para non alterar a representatividade do pleno. Bueno, isto sería cuestionable tendo en conta a entidade do debate que se traía, non? E, en todo caso, podería ser admisible nun concello no que existira eso que comúnmente se coñece como fair play, non? Pero que cortesía parlamentar pode haber con alguén que agrede verbalmente, que insulta, que difama e que acosa? Como se pode ser cortés con alguén ao que se denuncia no xulgado días antes por amordazar a oposición e os funcionarios e as funcionarias? A verdade é que pódenme chamar incrédulo, pero a min todo iso sóame a disculpa de mal pagador. Bueno, a posición do Partido Popular non nos sorprendeu porque son reféns de Jácome, non? Vostedes non quixeron debater daquela e coa redacción da súa moción explican o porqué. Só lles faltou, señor Michinel, pedirlle perdón ao alcalde por presentar esta moción. O problema do seu rexeitamento á nosa moción non era que aínda non falaran ca xefa da policía. O problema é que a nosa moción púñaos diante do espello e púñaos nunha tesitura moi complexa porque tiñan que decidir si reprobaban ou non o alcalde, que manteñen aí cos seus votos, e aínda por enriba lle piden que pague do seu peculio a parte da multa que lle corresponde ao Concello non? E o que piden na parte resolutiva, e o digo con absoluto respeto, é de chiste. Vostedes sabían como era Jácome na oposición. Saben como é Jácome no goberno porque estiveron cogobernando con el. Mantivérono e mantéñeno a pesares de vivir episodios lamentables durante o pasado mandato e o actual de acoso sistemático e persistente a varias traballadoras e traballadores deste Concello. Se a moción a presentara outro grupo, que non foran vostedes nin Partido Popular, poderíase calificar de moción naíf, non? O problema é que vostedes non son inxenuos. De inxenuos teñen moi pouco, non? Eu entendo que esta moción é dunha indecencia supina, porque vir dicindo basicamente Jácome, tienes que portarte mejor e cumplir a lei, bueno, pues parece de verdad unha broma, non? Pero non se preocupen que lle imos dar novamente a posibilidade de que o podan reprobar e de pedirlle que pague a multa que lle impuxeron ao Concello. E como estamos a falar de algo que é verdadeiramente serio, nós si queremos entrar no fondo da cuestión, non? E en primeiro lugar, queremos expresar o noso afecto e a nosa admiración á xefa da policía por a súa valentía e a súa carraxe. Pero tamén queremos extendelo a todas aquelas persoas que forman parte desa cada vez máis extensa nómina de damnificados e damnificadas deste Concello que ao longo do pasado mandato e no actual foron ou están a ser acosadas de distintos modos e maneiras. Porque non é doado para quen está sufrindo acoso laboral denuncialo. O medo á represalia dos superiores, a incomprensión dos propios compañeiros e compañeiras de traballo, incluso do entorno, a dificultade de poder dicir e demostrar que te están acosando acaba provocando que moitas persoas non se atrevan a dar o paso. E por iso, o que fixo a xefa da policía local e algún funcionario e funcionaria, ademais dela, ten un enorme valor. A nosa obriga, a obriga do alcalde, É combater ese xeito perverso de violencia exercida sobre as traballadoras e traballadores, e non só non o fixo, senón que aínda por enriba contribuíu, como di a sentencia, a acrecentalo coas súas declaracións públicas. A sentenza di que o acoso está acreditado e condena ao Concello, pero pon o foco en vostede, señor alcalde, por contribuir proactivamente facendo manifestacións públicas con menoscabo e afectación á dignidade desta persoa. Por tanto, é tan ou máis responsable por ser o alcalde deste concello e, por tanto, o xefe máximo de persoal. Vostede tiña que activar os protocolos e protexer a saúde da traballadora, non só non o fixo, senón que aínda por enriba se burlou públicamente dela. Explíqueme, por favor, para activar un protocolo en el que cómo se puede activar un protocolo en el que, sobre todo, se dirime en que qué va a pasar cuando esas dos personas se encuentren físicamente. Cuando una persona coge la baja y no está en su puesto de trabajo, ¿cómo se va a separar eso? O sea, no tiene sentido. O sea, lo que nos decía el abogado es, se tiene que activar el protocolo cuando está, pero esa persona coge una baja y está un año de baja, dígame usted qué protocolo activamos ahí para evitar un acoso. Ya no se va a dar el acoso porque no está trabajando. Es decir, ¿cómo vamos a proteger a alguien de acoso si esa persona ya no está? Porque ha pedido la baja. Por otro lado, está hablando usted de una sentencia que no es firme. Entonces, tenga cuidado a ver si se va a tragar todas sus palabras. A lo mejor se traga sus palabras, va a pedir perdón después. Si la sentencia al final le da la vuelta, usted pide perdón. No, no va a pedir perdón. Esto es como, por ejemplo, La Región. Hoy hace un titular La Región que ahora los vamos a demandar y no le vamos a pedir rectificación. En algunos se le piden rectificación por vía judicial, otros no. Porque, claro, el titular que saca hoy La Región puede hacerse viral, pero la rectificación que le obliguemos a poner correctamente no se hace viral. Entonces, a mí, que rectifíquenmelas, me da igual, porque el periódico apenas tiene audiencia. Tiene audiencia ciertas noticias que se hace captura de pantalla y se reenvía. Eso sí puede tener audiencia, no el periódico en sí, ¿no? Hoy pone La Región precisamente, el titular es cachondo, no sé si lo han visto ustedes. Es para que tiene que ver con esto de Jácome habrá ingresado al menos 1 millón de euros al final del mandato. Y luego dice, no, son también los ingresos del partido Democracia Orensana y otros temas del partido. Y pone Jácome. Hombre, basado en este titular, yo podría decir, el señor presidente Sánchez habrá ingresado 115 millones el próximo año. No, hablamos de los ingresos del PSOE, y se los meto a Sánchez. O el señor Rueda. El señor Rueda habrá ingresado 30 millones de euros durante el año 2024. Eso no lo dice. Ahí dice que es del PP, ahí se para, ¿no? Bueno, pues eso es lo manipulación. Bueno, respecto a este tema, luego sigo. Pero, para contestar a todos. Por favor. Ah, y me hace gracia a mí una cosa que ha dicho el BNG, que tendría que ser el PP el que tendría que decir esto, y no yo, señor Luis Seara. Pero usted está diciendo que el BNG, que el PP me mantiene en el poder. Y, claro, es una mentira que repiten todos los plenos y yo se la desmonto. Dígame de qué forma el PP me mantiene en el poder. Porque, dice usted, porque podría hacer una moción de censura para quitarme. Sí, pero eso también usted. Es decir, si usted ahora mismo le vota a alguien del PP y hace moción de censura, yo ya no estoy en el poder. Con lo cual, yo estoy aquí gracias a usted. A que usted no firme una moción de censura por el segundo partido más votado, que es el PP. Entonces, cuando usted dice que el PP me mantiene en el poder, explíqueme en el siguiente turno cómo, porque no lo entendemos. Porque también eso puede decir el PP a ustedes. El PP le podría decir al PSOE, ustedes mantienen a Jácome en el poder, porque si ustedes votaran a la segunda lista más votada, Jácome no estaba ahí. Entonces, explíqueme, por favor, eso de que el PP me mantiene en el poder. Explíquelo, por favor, en el segundo turno, por favor, se lo pido. Seguramente, como no tiene argumento, no lo explicará. A continuación, PSOE, Natalia Beneite, 5 minutos, un segundo. Natalia, pon bien el micrófono, por favor, que es un micrófono unidireccional. Venga, cuando quieras. Non se estrese que aínda non empecé, eh? Vamos a ver. El argumento que tiene, no se ponga nervioso. Solo tiene ese argumento. Bos días a todos e a todas. A verdade é que unha non sabe por onde empezar con tanta sarta de cousas, non? O primeiro é dicirlle ao señor Michinel, felicitalo por desvirtuar totalmente a moción do Bloque Nacionalista Galego, botarlle un capote máis a Gonzalo Pérez Jácome e decirlle tamén ao compañeiro do Bloque Nacionalista Galego que, a pesar de que evidentemente o señor Pérez Jácome nos consideramos que non se comporta como debería e incluso calificamos de pequeno dictador, nós somos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, el é o alcalde de Ourense, estamos nunha institución na que debemos comportarnos e facer oposición desde donde estamos. E tamén quero decirlle que aquí recibimos moitas vexacións, especialmente nós, o Bloque Nacionalista Galego,. E o Partido Socialista, agora que animamos aos demais a dar a cara e ser valentes, eu tamén os invitaría a ir onde teñen que ir, a defender os dereitos fundamentais, tanto os seus como os do resto da corporación, como así fixemos, neste caso, eu e o meu grupo municipal. Dito esto, decía o señor Michinel que non querían victimizar, que non querían facer leña con Jácome, evidentemente. Non o quixeron desde que o colocaron vostedes de alcalde, asinaron un pacto con el antes do o propio día da toma de posesión eso é así. Logo pódenlle dar a razón incluso a Jácome de que podíamos os demais poñernos de acordo e todo o demais, pero o único que hai de real neste concello é un pacto firmado por Democracia Ourensana e o Partido Popular para colocar a Jácome de alcalde en dúas ocasións, no 19 e no 23, a cambio de manter a Deputación Provincial. O resto poden marear a perdiz, pero o resto de grupos políticos non temos ningunha responsabilidade. Esta moción non é máis que desvirtuar o debate da moción do Bloque Nacionalista Galego, facerlle o caldo unha vez máis a Gonzalo Pérez Jácome e facer un brindis ao sol e enmendar o seu silencio durante estos meses nos que efectivamente presuntamente se acosou, que hai que agardar aos feitos, pero sí podemos decir abertamente que o comportamento deste alcalde do goberno municipal non foi de todo correcto e máis totalmente censurable. Vostedes durante estos meses calaron cando se lle abriu o expediente de cesamento á tesoureira municipal, incluso gardaron silencio co do interventor. E tamén cando foron saindo precisamente compañeiros e compañeiras, algúns que iban na súa lista electoral, eu non os escoitei para nada saír a defendelos e saír a poñer a cara. Isto é unha moción de blanqueamento do Partido Popular porque vostedes son os que son uns auténticos cobardes e non aspiran a ter outra alternativa para Ourense que non sexa ter aí a Gonzalo Pérez Jácome, porque están vostedes máis contentos na oposición que quizáis dándolle un futuro a esta cidade. Non nos enganemos. E non só foron vexacións contra a intendenta da Policía Local, contra os voceiros dos grupos políticos, do Bloque Nacionalista e o Partido Socialista, que tampouco os escoitei defendernos en ningún momento, ademais. Incluso, nalgún caso, eu creo que son tan cómplices que incluso lle ríen as gracias ao alcalde. Aos medios de comunicación, quérolles recordar o debate que tivemos aquí, no que vostedes tamén se puxeron de perfil, aos sindicatos, aos colectivos. É normal que un alcalde pois censure diga que a tesoureira é unha tiquismiquis ou que o interventor é un vago, cando quere mover o foco precisamente cos altos cargos que xestionan e fiscalizan a economía deste concello, e máis cando é tan caótica e despilfarradora como a que leva adiante Gonzalo Pérez Jácome. Coincido que o desmantelamento de servicios é efectivo. Leva máis de 4 anos sendo efectivo e vostedes formaron parte do goberno no anterior mandato. E vostedes tiveron responsabilidades de goberno con Gonzalo Pérez Jácome no anterior mandato. E póñolle un exemplo, señora Ogando, señora Voceira, e vostede sabe como a min que vostede loitou para que non se desmantelara a oficina do Peri e desmantelouse. E vostedes formaron parte dese goberno, recórdolle. Pero non solo se desmantelou eso, desmantelouse a Concellería de Xuventude, a de Voluntariado. Gracias. Moi ben, seguirei na segunda quenda. Bueno, yo al margen de... Simplemente por recalcar en tema, antes de que opine sobre este tema, ahora va Democracia Ourensana a hablar, que es Rafael, pero una cosa, vuelve a incidir en el mismo tema y volvió a decir lo que antes dijo el BNG y el PSOE volvió a ahondar en ello. Y le dice al Partido Popular, usted colocó a Jácome también en este mandato, no solo en el anterior, sino también en este mandato. En el primer mandato, claramente, el Partido Popular votó a Democracia Ourensana, que fue la tercera fuerza, a cambio nosotros votamos en la Diputación. Pero en este mandato, quien nos colocó aquí directamente, en este mandato, en las elecciones del 2023, fueron los ciudadanos porque tuvimos 10 concejales. Fuimos la lista más votada con mucha diferencia. Entonces, quien nos colocó aquí fueron los ciudadanos. Lo que hizo el Partido Popular es que, a la vista de que no pudieron llegar a un acuerdo con ustedes para hacer una alternativa, el Partido Popular decidió abstenerse aquí y nosotros en la Diputación. Pero quien nos colocó aquí fueron los ciudadanos haciendo la lista más votada. Y si estoy aquí es gracias al PSOE y al BNG. ¿Por qué? Porque si el PSOE y el BNG... Claro, el Partido Popular se votó a sí mismo y nosotros nos votamos a nosotros mismos. Entonces, quien nos colocó aquí fueron los ciudadanos, no el PP, porque el PP se votó a sí mismo. Vale. Vale, entonces, en el 2019 fue un tema totalmente distinto. En el 2019 la lista más votada fue el PSOE y Democracia Ourensana pactó con el PP y fue totalmente distinto. Pero el escenario en el 2023 es distinto al 2019. En el 2023, el PSOE. No, pero es que, pero vamos a ver, es que no tiene nada que ver. No te estoy diciendo, a ver, estoy diciendo, no estoy diciendo que hayan respetado la lista más votada. No estoy diciendo que hayan respetado la lista más votada. Te estoy diciendo que quien nos puso aquí son los ciudadanos y no se llegó a ninguna otra alternativa porque vosotros no quisisteis, PSOE y BNG. Entonces, por favor, ¿cómo podéis decir eso? Es decir, vosotros pudisteis haber evitado que Democracia Ourensana gobernara. Simplemente teníais que haber votado al PP, que fue la segunda lista más votada. Con lo cual la responsabilidad es vuestra. No seáis hipócritas. No seáis hipócritas. En este caso es hipócritas o cinismo. Ah, es hipócritas. Cinismo es otra historia. Es que mucha gente cree que cínico e hipócrita es lo mismo, no lo es. Bueno, entonces no tiene nada que ver. Después, a los restos, no voy a seguir por ahí porque si no desvitamos el debate. Que, por cierto, Natalia, a ver si nos dices algo de la lista del PSOE. Vosotros sí que sois hipócritas, no cínicos. Es porque andáis diciendo por ahí que sois un partido donde creéis en la democracia interna de los militantes, hacéis que los militantes voten las listas de la Xunta de Galicia a las elecciones y luego viene la cúpula y la cambia toda. Y entonces, Carmen da Costa, que fue la menos votada en la ciudad, la ponéis de número 1. Y Marina, del PSOE, que fue la más votada, la echáis. Entonces, vosotros sí que sois demócratas. Bueno, vamos ya, por favor, con el turno de Democracia Ourensana para rebatir esta acusación. Recordamos una sentencia que no es firme todavía. Es Rafael Martínez Cachafeiro, que va a hablar por Democracia Ourensana. Cuando quieras, Rafa. La moción tiene 3 puntos del PP y otros 3 del Bloque. Voy a intentar rápidamente, porque no tenemos mucho tiempo, intentar dar una explicación desde mi perspectiva de esos 6 puntos. Primer punto, nos piden cumprir estrictamente a legalidade municipal, incluindo, en particular, as disposicións contidas no protocolo sobre acoso laboral do Concello de Ourense. Bien, yo creo que ya se cumple estrictamente la legalidad municipal. Esta sentencia está recurrida y, como dice el señor Michinel, hay dos alternativas. O se va al juzgado, si creéis que estamos incumpliendo la legalidad, o nos jorobamos. Segundo punto. Desenvolver unha política de personal transparente negociada con representación dos traballadores, evitando decisións inxustas, ta, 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 ta. Reiterando que ya se cumple la legislación municipal estricta, ta, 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 tal. Os recuerdo que el gobierno de Democracia Ourensana, aunque no os lo creáis, podéis ir a hablar con los técnicos de personal, es la que más ha negociado en la política de personal. Por poner un ejemplo, fuimos los únicos que hemos conseguido negociar la jornada laboral. Después de muchos años, ni el PP, ni el PSOE, ni el Bloque habían conseguido negociar la jornada laboral. Tercer punto, lo digo todo así muy rápido, luego en la siguiente, si queréis, os explico todo más detalladamente, porque yo he tenido que leerme la sentencia, he tenido que leerme el protocolo de acoso y todas estas cosas. Pero luego todo, si queréis, os lo explico más detalladamente. Tercer punto, actuar e dirixirse ao conxunto da ciudadanía ourensana co debido respeto á educación que se presupoñe que detenta a máxima autoridade municipal en particular. Vamos a ver. Yo hace mucho tiempo, llevo aquí unos casi 30 años, y me he comido todos los plenos que ha habido aquí. Y puedo hacer, no solamente aquí, sino en la Diputación, y puedo hacer un balance de que sois vosotros, lo siento, pero es así, los que nos ganáis en insultos. Porque el insulto es muy relativo, lo que a lo mejor yo hablo de una forma que a vosotros os parece brusca y vosotros habláis de otra manera, pero insultar, insultáis vosotros mucho más, mucho más. Vuestras insinuaciones, vuestra... Entonces, yo creo que sois vosotros los que deberéis de tratar de hablar de otra manera, porque yo sí que me considero insultado. Yo llegué aquí, no insulté a nadie y enseguida se me pusieron a insultar. Los medios de comunicación me tratan muy mal, sé perfectamente porque Miguel Ascón, que está ahí de La Voz de Galicia, me odia, yo lo sé, él lo sabe, lo sabemos, sí, Miguel. Algún día, si quieres, lo comentamos aquí, el cónsul honorario de Costa de Marfil. Pero sigamos, que esto aún tiene más cosas. Cuarto punto. Ahora entramos en los puntos del bloque. Instar al alcalde presidente del Concello de Ourense a comparecer públicamente a amosar as súas disculpas á intendente de Propiedad. Logo de ser condenado o Concello por un delito de acoso laboral. Mira, no es un delito. No es un delito de acoso laboral. Eso ya para empezar, ¿eh? Es una sentencia que además está recurrida y es una sentencia de un juzgado de lo social, lo que antes se llamaba juzgado laboral, ¿vale? Y es una condena que hay que pagar una indemnización. No es un delito de acoso. Esto es muy importante. Vale, sigamos. ¿Cuánto tiempo me queda? Un minuto, ben. 5. Instar ao alcalde e al Concello de Ourense a sufragar a cargo su patrimonio personal os gastos da indemnización derivada. Bien, mira, esto sí que me ha gustado. Yo me comprometo a pagar los 30.000 euros si vosotros os comprometéis a pagar todas las indemnizaciones que ha tenido que pagar y va a tener que pagar el Concello de Ourense por vuestra nefasta gestión. Y os pongo la de la Plaza San Martiño. Lo digo aquí, que hay unas actas y sale en televisión. Pago yo los 30.000 euros y pagáis vosotros todas las indemnizaciones que le habéis provocado al Concello de Ourense y a la ciudad de Ourense. Así que así está. Bien, y acabo porque me queda un... Ah, voy más rápido de lo posible. Y la sexta, instar a la corporación en pleno a reprobar al alcalde por un delito... Ah, antes aquí también decías un delito de acoso laboral y volvéis a reiterar lo del delito de acoso laboral. No es un delito de acoso laboral, y esto es muy importante, porque lo que sabéis que es de un delito. Un delito, es un delito de calumnia. Lo que estáis haciendo es calumniar, calumniar sobre todo al alcalde. Y es delito de calumnia consiste en imputar un delito a una persona a sabiendas de que es falso. No es un delito. Por lo tanto, estáis calumniando y tenéis dos opciones. Una, que no entendéis nada de justicia, ni de leyes, ni de nada, y estáis metiendo la pata porque sois unos analfabetos en cuestiones legales. O, por el contrario, estáis calumniando. Y si estáis calumniando, estáis cometiendo un delito, que yo, si soy Gonzalo, voy a juzgado. Y ya, ostras, como he ido más rápido de lo posible, solo quiero comentaros aquí una noticia que me ha llamado mucho la atención y que va a demostrar por qué vamos por donde vamos. Dice, espera, ¿dónde está? La Xunta del PP repartió 2 millones a dedo a medios amigos una semana después de convocar las elecciones. Tomad prensa libre. Esto es lo que vais a... Nos van a machacar a nosotros, porque ya lo han hecho. Pero esta es la prensa Gracias. libre. Muy bien. Pues respecto a este tema, y retomando lo que decía Natalia, yo quisiera decir un tema sobre la hipocresía, y es realmente fascinante. Resulta que el Partido Popular estos días en los medios de comunicación critica que este grupo de gobierno, Democracia Ourensana, en el Ayuntamiento de Ourense, vamos a sacar el nuevo bono de los libros para lo que son la campaña de fomento a la lectura a menores de edad, que son en torno a 15.000, y me critica que sacamos esta campaña un poco antes de las elecciones. Y resulta que en la Xunta de Galicia acaba de sacar el bono deporte la semana pasada. Entonces, mi pregunta es, ¿cómo se puede acusar a este gobierno de sacar un bono cuando están ahí las elecciones autonómicas, cuando la Xunta de Galicia lo ha hecho hace una semana? De verdad, es impresionante. Bueno, eso es el PP, pero es que ahora tenemos al PSOE. Acaba de decir Natalia en la anterior intervención, diciendo, oiga, en el 2019 nosotros fuimos los más votados y, sin embargo, Democracia Ourensana acabó en la alcaldía. Cuando nosotros fuimos los más votados, y parecía que lo decía indignada. Pero si Pedro Sánchez hace nada, acaba de ser investido presidente sin ser el más votado, que el más votado fue el PP. Esto de verdad es el mundo al revés. Bueno, respecto a este tema de los enchufados, mire, vamos a ver. Lo medible no es opinable. Ustedes, por culpa suya, por culpa de lo... ¿Cómo se puede decir? Sin que sea un insulto, no, no se puede decir. Mire, ustedes enchufaron a 105 personas, realmente 200, eran 200 y pico, pero algunas están regularizadas. Bien, de las que todas que ustedes enchufaron en el año, fue básicamente los años 2000, las últimas, 2005, 2006, 2007, 2008, y las últimas ya fueron en 2008, sí, que estaba el difunto, este de uno del Partido Socialista, que ya no está con nosotros, un concejal. Bueno, pues ustedes enchufaron una serie de personas que los contrataron como interinos y se tenían que marchar cuando cumplían su tiempo de interinidad. Y ustedes prolongaron esa interinidad de forma irregular. Ustedes enchufaron y les robaron posibilidades a gente de ciudadanos normales de la calle que tendrían opciones de trabajar en este ayuntamiento, no han podido tener esas opciones. Ustedes han estafado a 100.000 ciudadanos de Orense porque no han podido, hablo del PP, PSOE y BNG, no han podido trabajar en el ayuntamiento de Orense porque ustedes metieron a dedo a una serie de personas, no eventuales, los metieron de interinos y luego se quedaron fijos. Y ahora viene el Estado español, el presidente del socialista, y como sabe que hay tantos enchufados irregulares en toda España, incluido obviamente el Concello de Orense, aquí hay más, pero es en toda España, hacen lo que se llama un plan de estabilización. Oiga, vamos a solucionar ya esto de los enchufados. Vamos a hacer un plan de estabilización que concluye el 31 de diciembre de 2024 Para hacer fijos y regularizar a todos los que metimos por la puerta de atrás. Bueno, pues en este ayuntamiento, PSOE, BNG y PP han metido, tenemos ahora mismo para regularizar, en principio, si <coughs> eso llega a buen puerto, porque aparte hai unha denuncia de que ahora es en marzo se va a juzgar, a 105 enchufados suyos. Entonces, ustedes, ¿qué tienen que, como se dicir, botar a lengua pa hacer neste tema? ¿Cómo se atreven a hablar algo del tema de política del personal si ustedes le han robado a 100.000 ciudadanos la posibilidad de trabajar en el Ayuntamiento de Ourense porque han metido a sus enchufados? Enchufados que ahora el Estado quiere regularizar y por eso ha sacado una ley que es el plan de estabilización. Ustedes no tienen derecho a hablar de nada en tema de personal. ¿Qué más le puedo decir aquí? Me llama la atención lo que dice el BNG antes. Oiga, en el pleno anterior que traíamos aquí, normalmente se hace cuando hay una ausencia, para no romper el tema de las proporciones de las mayorías, o sea, de la mayoría de este pleno, de las proporciones, pues se ha hecho históricamente en este pleno, mira, hay una persona enferma, como esto rompe las mayorías, auséntate tú en una votación. Y dice, no, eso con Jácome no se debe hacer, que es mala persona y es una persona indecente. Es realmente algo increíble. Es algo realmente impresionante. Es realmente indecente, ¿no? Indecente. Bueno, es totalmente indecente. Y luego me llama la atención el tema que dice el bloque de por qué vota en contra de ciertas cosas. Porque ya lo utilizó cuando es la residencia de la donación de la Fundación de Amancio Ortega, que son 10 millones de euros en la antigua estación de autobuses. El bloque es el único que se opuso, ¿no? Y resulta que decía, no, no está clara la titularidad y luego pueden venir problemas. Ahí hay unos pequeños errores. Bueno, pues esa excusa barata es la que utiliza en todo del Ayuntamiento de Ourense para votar en contra. Por ejemplo, votó en contra de que pudiéramos tener subvenciones europeas. Y dice, no, es que hay errores de tramitación. Pues mira, si tú crees que hay errores de tramitación, por eso está la figura de la abstención. Yo me abstengo. No, yo voto en contra a ver si lo puedo parar. Porque si tú, mira, a ver, que no puedes hablar que no tienes la palabra. ¿Eres educado o eres maleducado? ¿Eres educado o eres maleducado? De verdad, ¿eres educado o maleducado? Me está llamando mentirán, primero, insulta y no tiene el uso de la palabra. Mira, vamos a parar el pleno 5 minutos por Luis Seara para no tener que echarlo. Entonces, paramos el pleno durante 5 minutos, por favor. Es increíble. En 5 minutos volvemos, venga. Muy bien. Hostia, que pasen ya. Bueno, se están reincorporando todos paulatinamente. Podemos empezar. Nada, reanudamos el debate después de este receso que hemos hecho de unos minutos, porque el señor Luis Seara del BNG no paraba de hablar sin estar en el uso de la palabra y además insultando. Bueno, esperemos que no se repita. Vamos entonces, por favor, ya con el segundo turno, que es del Partido Popular. Estamos en una moción del Partido Popular y estamos ya en el segundo turno, que bajamos a 4 minutos, con lo cual el señor Michinel, que es el que está defendiendo esta moción y exponiéndola, va a continuar. 4 minutos, cuando quiera. Gracias. Por si acaso me expresé mal, tanto para los señores del Partido Socialista como también entendí del BNG, la actitud del alcalde con el funcionariado es completamente rechazable y deleznable. Cuando digo que nosotros no pretendemos hacer demagogia con esta moción y que no vamos a hacer leña del árbol caído, es para no caer en el error en el que caen ustedes, que es, como siempre, poner el foco sobre el alcalde. Aquí el foco hay que ponerlo sobre el funcionariado del ayuntamiento y, en particular, sobre la situación completamente dramática y terrible que ha vivido María Barrera, que además goza no solo de nuestro apoyo, sino también de nuestro cariño, porque para empezar, yo la conozco desde hace mucho tiempo, porque fue alumna mía en la Facultad de Derecho. Nosotros insistimos en que aquí hay que apoyar al funcionariado y que hacer lo contrario es completamente no solo rechazable, sino incluso estúpido. Dicho esto, de cobardía y de complicidad, señora Natalia ya ha explicado de manera bastante elocuente, portavoz del BNG, Luis Seara, cuál fue la actitud del PSOE en esta moción. Y, señor Seara, siento decirle que parece increíble que tenga que ser el señor Rafael Cachafeiro, el odiado, por lo visto, Rafa Reporter, quien le diga, y no hay que ser catedrático de Derecho para saber esto, que un juzgado de lo social nunca puede condenar por un delito. Por lo tanto, no procede aceptar, y lamento decirlo, porque algunas de las ideas que aparecían incluso en su moción original, nosotros podríamos haberlas apoyado, pero no procede aceptar enmiendas de este estilo. De todas formas, como ya le anunciaba, y para que quede claro que esto no es ningún balón de oxígeno ni ningún salvavidas para el señor alcalde, seguro que van a tener oportunidad de presentar otras mociones sobre este asunto, porque desgraciadamente parece que vamos por ese mismo camino. No es muy buena señal en relación con el buen funcionamiento de un concello cuando el interventor sale día sí y día no en las portadas de los periódicos, porque es la persona que fiscaliza las cuentas municipales. Quizá lo mismo haga la tesorera, quizá lo mismo hagan otros funcionarios, ya que la situación que se está viviendo es irrespirable. Ya hay una sentencia que así lo dice, habrá que esperar a ver qué pasa, habrá que esperar a que sea firme, porque llegará un momento en que sea firme, pero la historia del alcalde de que Todas las denuncias contra él acaban siempre archivadas o nunca prosperan, parece que empieza a ser bastante cuestionable. Nada más. Muchas gracias. Es curioso porque usted le llama la atención por una apreciación jurídica al señor Luis Seara del BNG y usted comete el mismo error. No es una denuncia contra mí. Las denuncias contra mí, claro que están archivadas. La denuncia, en este caso, contra un concejal y creo que subsidiariamente contra el Concello de Ourense, no contra mí. Entonces, claro, así es muy fácil. Me refería a las que van a venir. Así es muy fácil ganar siempre, ¿no? Así es muy fácil ganar siempre. Ah, las que va, o sea, ya va a decir lo que va a pasar. Ya me está acusando de denuncias que van a venir y ya se sabe cuáles son las sentencias. Por Dios. Y antes ha dicho también el interventor día sí, día no, en los periódicos. Querrá decir en los dos periódicos subvencionados, La Voz de Galicia y La Región. Bueno, son los periódicos. En los dos periódicos subvencionados por la Xunta de Galicia, con dinero público, que son que mantienen con vida esos dos periódicos, que son manipulación absoluta. Bien, vamos ya, por favor, con el señor Luis Seara, un segundo. Serían 4 minutos, Luis Seara del BNG. Ben, a súa táctica cando algo lle incomoda é a de retorcer o debate, desviar a atención, pero mire, a sentenza di que o acoso está acreditado, condena ao Concello, pero pon o foco en vostede porque proactivamente contribuíu facendo manifestacións públicas con menoscabo e afectación á dignidade da xefa da policía. Por tanto, todo o demais é misa cantada. En relación co protocolo de acoso, da non activación, co protocolo de acoso que dixo vostede que estaba de baixa, mire, un extracto da sentenza. E leo ya en castellano pa que me entenda ben, mire. El concello demandado justifica su inacción en que no existe acoso en que la actora se encontraba de baja, pero dicho razonamiento no puede ser admitido, pues se incurre en un círculo vicioso. Así, si el empleador no toma medida alguna porque la trabajadora se encuentra de baja y ésta, como no se adopta medida alguna, no se ve protegida, no mejora su salud. Y dicho estado se prolongará en el tiempo sin darle solución. Por tanto, claro que había que activar, segundo o xuiz, o protocolo, cousa que non fixo. Mire, cando un insulta, menospreza, descualifica aos demais, tamén debe ter a valentía de asumir os seus actos. E vostede foi un cobarde, porque vostede non só admitiu a súa responsabilidade, senón que culpou en exclusiva ao anterior concelleiro delegado de Seguridade. Mire, hai unha frase pronunciada durante o xuizo que penso que resume como poucas o que é vostede, porque vostede, a diferencia dos demais, é o partido. E as decisións tomas vostedes, non as toma ninguén máis. Mire, pónmelo fácil... Non entendí o que dixo. Usted é o que? É que non non me obligues, por favor, non me interrumpa. Pónmelo fácil, non me obligues a ponerme en modo de o. Mire, esta non é unha ocurrencia dita en sede xudicial. É realmente o seu modus operandi. É nin máis ni menos o modelo que levan aplicando desde que teñen responsabilidades de goberno, no que se presiona ás traballadoras e traballadores públicos que non sexan proactivos, é dicir, que non sexan funcionais e colaboren coa súa causa. Modelo no que se fai escarnio de algúns empregados públicos, modelo no que se expón públicamente para ser obxecto das iras da veciñanza as funcionarias e funcionarias. Aínda outro día a miña compañeira neste salón de plenos denunciaba que vostede foi a unha dependencia municipal cunha actitude matonil a amedrentar a unha traballadora. Iso chámase acoso, señor alcalde. Cando di que hai funcionarios tiquismiquis e os culpabiliza da parálise do Concello para non asumir a súa propia incapacidade, é acoso. Cando descualifica as funcionarias e funcionarios e non deixa que se expliquen, é acoso. Cando se sinala públicamente a un funcionario nas redes sociais, é acoso. E un inciso a respecto do que di a moción en relación co desmantelamento dos servicios e a continua rotación do persoal, que é un auténtico disparate. Cando se trata o persoal, se traslada dun departamento a outro sin ningún tipo de criterio, alén dunha purga interna, porque é o que realmente tamén é un modo de acoso. A vostede, señor alcalde, que se define como microliberal, voulle regalar unha frase dun dos filósofos políticos e economistas máis influentes na historia do liberalismo clásico. Fíxese que non falo de ningún comunista, de John Stuart Mill, dice. Unha persoa pode causar mal a outras non só pola súa acción, senón tamén pola súa inacción. En calquera caso, é xustamente responsable diante delas polo dano. E remato cunha pregunta para o Partido Popular. Ata cando van a seguir mantendo a Jácome na alcaldía? Es que esa frase, cuando la estaba diciendo, la estaba pensando yo. Aplíquesela usted. Su inacción de no apoyar al PP para echarme a mí es la que hace que yo siga de alcalde. Entonces, aplíquese esa frase del señor Stuart Mill. Su inacción es la que hace que yo sea alcalde. Bueno, pues, y por cierto, no ponga en mi boca palabras de Telmo. Lo de te aplico el modo de O, al parecer lo dijo Telmo, no Gonzalo Jácome. Entonces no ponga, esa persona, Telmo, no está de concejal este mandato porque no lo quisimos incorporar en las listas de este mandato. ¿Me entiende lo que quiere decir? Entonces, esa persona no está con nosotros. Estuvo 4 años, entendimos que no debería seguir, siendo concejal y no está con nosotros. Y usted no ponga en mi palabra, no ponga en mi boca palabras que yo no dije, señor Luis Seara, porque si no dice muy poco de usted. Dice de usted que es una persona que utiliza la mentira. Bueno, pues a continuación, por favor, va a ser el Partido Socialista y en concreto Natalia Benéitez del PSOE, cuando quieras. Moi ben, moitas grazas. Para pechar debates absurdos, señores do Partido Popular, se tanta ansia tiñan en respaldar a María Barrera, en debater a moción do BNG, por que non votaron a favor no anterior pleno? Por que non votaron a favor no anterior pleno? É tan fácil coma iso. O resto son desculpas de mal pagador, como son habituais, como fan vostedes tamén dicindo que é electoralista a campaña de libros que agora aproba en Xunta de Goberno Local Jácome, que vai vir en período electoral. Por que se abstiveron cando chegou a modificación de crédito do 1 millón de euros en cultura cando ía precisamente a campaña de libros aí? E por que facilitaron que se habilitara a partida? Hai que telos cuadrados. No seu caso, decirlle ao señor Cachafeiro, creo que xa llo dixen con todo o respeto varias veces, que voullo poñer suave. É moi poético que sexa precisamente vostede o que fale de calumniar. Vostede e o seu grupo político. Se alguén calumniou, difamou e insultou a moitas persoas políticas e non políticas nesta cidade, foron vostedes, e son vostedes. Por eso, o que lle pide aos demais deberíanse aplicar o modo de o a sí mesmos. E tamén, dentro do que é a política persoal do alcalde, nós diciámoslo esta semana, o pequeno dictador Jácome ameaza con ceses que non poden materializar, a altos cargos do Concello, con habilitación nacional, e a súa política de persoal non é outra que inflarse a contratar asesores e altos cargos a dedo, convertendo o Concello de Ourense na oficina de colocación de democracia ourensana. E, dende logo, se vostede ten unha política de persoal, é un alumno aventaxado do caciquismo do Partido Popular nesta cidade e nesta provincia. Por moito que queira vestilo, se alguén disparou o gasto de persoal neste concello, está a disparalo e a fundir as arcas públicas, é vostede. Máis de 1 millón de euros anuais en gastos en asesores, contratados a dedo por vostede. E o que fai con eles xa sabe vostede perfectamente o que é. Pero bueno, pouco pode dicir aos demais cando vostede é un enchufador nato e ten a cara de cemento armado. Dito esto, sobre as filias e fobias do alcalde, sen ningún tipo de planificación para a reorganización do persoal, nin para o funcionamento correcto deste concello que pagamos todos e todas, decir que, dende logo, hai un desmantelamento de servicios, claro. Ten vostede filias e fobias contra compañeiros e compañeiras deste concello que levan anos traballando e que non teñen por que soportar as súas faltas de respecto constantes. O que non está de acordo con vostede ou pretende que vostede que faga o que vostede di, xa está demonizado. E todo isto de sacar a relucir o seu odio aos funcionarios, o único que esconde unha cortina de fume para tapar a súa xestión e enganar a opinión pública, porque a súa xestión é totalmente nefasta. Dende o Grupo Municipal Socialista non só apoiamos a María Barrera, a todos os compañeiros e compañeiras, políticos, sindicatos, medios de comunicación, etcétera, etcétera, todas as personas que foron vexadas por este alcalde. A nós sí que non nos amedrenta, nin el nin este goberno que o rodea, porque eu tamén penso que neste goberno non todos están de acordo ca súa maneira de proceder. E ademais, quero rematar, por suposto que imos apoiar. esta moción light do Partido Popular. Gracias, se le acabó el tiempo. Mire, se le acabó el tiempo. Y no se lo entendió. Mire, cuando me llama a mí pequeño dictador, que es un insulto, lo de pequeño lo dice por la estatura, ¿no? Porque no sé, a mí me parece que es un insulto. Imagínese que le digo yo ahora aquí lo que opino de usted. ¿No? No, porque va a decir que ataco a las mujeres. Si digo lo que opino de usted, va a decir que ataco a las mujeres. Que es el argumento que le queda. Se pone nervioso, ataco a las mujeres. Pero a mí, yo, por ejemplo, si yo, por ejemplo, midiera un 85, me llamaría pequeño dictador. No, me llama pequeño dictador por la estatura. A mí me parece realmente, eso sí que es un insulto. Pero tiene que hacer un Rafa, que ustedes sí que insultan a la gente, de verdad. Luego es como si me doy por aludido. Me llama pequeño dictador y me dice si me doy por aludido. ¿Qué se lo decías al secretario? ¿Se lo decías al secretario del pleno? Bueno, Rafa, tienes 4 minutos cuando quieras. Antes de centrarme en la moción, Natalia, con todo el respeto, algún día tráeme una prueba de que yo os haya insultado o cuando yo digo algo, demuéstrame que lo que digo no es verdad. Mira, yo llevo aquí casi 30 años en este concello y sé muchas cosas, muchas, muchas. Algunas las puedo demostrar y otras no, pero desde luego no soy la persona que va, es que a mí me dijeron, es que yo oí esto, ¿vale? Yo cuando traigo una cosa, traigo las pruebas. Entonces te pido lo mismo, por favor, el mismo respeto. Con respecto a cómo funciona este concello, que está, parece que cuando en los medios de comunicación o desinformación está en un estado de excepción. Mira, en estos días solo cogí estas pequeñas notas. Sabéis que Miguel Anxo Lores, el alcalde de Pontevedra, que es del bloque, el buque de referencia del bloque nacionalista gallego, pues resulta que tuvo que hacer una moción de confianza. Iván Puentes del PSOE le llamó, a este le llamó que impone en vez de dialogar, que es bueno, que no se puede hablar con él. Luego viene el del PP, que le llama gran dictador, en este caso le llama gran dictador y gran cacique. Y, por cierto, en un estado de excepción es lo que le puede pasar al alcalde de Vigo, que tuvo que salir escoltado por las protestas de los trabajadores. Yo creo que este concello no está tan mal como vosotros decís. Y ahora sí que me voy a la moción de censura, que es lo que... Perdón, a la moción, es que como solo sabéis hablar de mociones de censura, me voy a la cuestión. ¿Cuánto me queda? 2 minutos, voy muy rápido. Mira, si os leéis el protocolo de acoso laboral, es muy difícil llevarlo paso a paso, ¿no? Es muy difícil llevarlo paso a paso, tal y como lo pone, porque os leo lo que hay que hacer en primer paso. El Servicio de Recursos Humanos procurará toda la información, solicitando el informe al Gabinete de Prevención con rapidez, participando de todos los implicados y con fidelidad. Es decir, se necesita que estén el acosador y el acosado para intentar conseguir toda la información y luego llevarla a la playa. ¿Y sabéis por qué me sé muy bien el protocolo de acoso de aquí? Porque cuando estabais vosotros gobernando el Bloque y el PSOE, yo denuncié, estaba dirigido a Carmen Rodríguez da Costa, concejala delegada de Personal y de Recursos Humanos, la que lleváis de número 1 en las listas a la Xunta de Galicia. Yo hice una primera denuncia por acoso a la concejala que teníais en aquella época, que también la lleváis en la lista, número 7, Ana Garrido. ¿Sabéis el caso que me hicieron? Ninguno. Esto es Orense, 9 de marzo del 2010. Fijaros, siguiente denuncia, 31 de mayo de 2010. ¿Qué hicieron? Nada. No hicisteis absolutamente nada. ¿Y sabéis por qué? Porque yo era un pringao. Y esa es la diferencia entre acoso. El acoso está en relación al poder. ¿Y qué pasó? Que incluso mis propios compañeros me dijeron, por favor, Rafa, cállate, no hagas nada más porque aún nos perjudicas más. Y yo me tuve que aguantar. Luego entramos en la política y, ¿sabéis una cosa? Ni Susana ni yo, lo primero que dijimos es, no vamos a luchar por nuestros derechos. Y podíamos haberlo hecho ahí, pero no lo hicimos porque vinimos a defender a los orensanos, no a nosotros. Y ahora os quiero decir una cosa, es muy difícil acosar a un alto funcionario porque tienen un poder increíble, ¿vale? Apenas se les puede mover. Entonces, cuando habléis de acoso, por favor, tened en cuenta cómo se nota que defendéis a los poderosos y nunca a los débiles. Eso es lo primero que aprendí. No hicisteis nada por mí, ni por muchas otras personas que tuvieron muchos problemas con vosotros, ¿vale? Entonces, no me vengáis aquí a defender los derechos de los trabajadores. Si os importa un carallo los putos derechos de los trabajadores. Ah, me quedan 17. Bueno, es que lo vuelvo a decir. Se me nota cierto rencor porque me sentí muy abandonado. Cuando yo tuve problemas, no me ayudasteis lo más mínimo. Y ni siquiera los sindicatos. Entonces, aprended, ¿eh? Que yo también puedo... parece una... Gracias. Ha quedado clara la postura. Bueno, pues creo que te referías antes a Carmen da Costa, que hai que matizar. Concejala no electa, que al final el gobierno dijo que era ilegal lo que nos quería meter el PSOE. Metieron una concejala no elegida democráticamente a mayores y le llamaban el eufemismo de concejala no electa. Y al final se tuvo que marchar. Algo realmente para alucinar, sí, fue alucinante. O sea, metieron una concejala no elegida democráticamente, otra más. Es como si aquí en vez de estar 10 de Democracia Ourensana, metemos a otro señor aquí, el número 11, y le llamamos concejala no electo. Bueno, antes ha dicho el señor Michinel que la susodicha que había sido, que denunció, había sido alumno suya. Eso lo explica todo. Es broma, es una broma. Ahora en serio ya, ha hablado usted antes del tema de un cuento y hablaba de un lobo, de Caperucita Roja. La verdad que en todo este tema que habla de que las elecciones se avecinan, aquí solo hay un lobo, que es la Xunta de Galicia, y cómo realmente la Xunta de Galicia está comiendo a Ourense. Si realmente hay un cuento aquí, es el lobo que es la Xunta de Galicia, y nosotros realmente sí que somos las víctimas. Mire, si a ustedes tanto le importa el tema del acoso y todos estos temas, cuando el dueño de un periódico le pega a un político, ¿ustedes qué deberían hacer? Ah, ahí miran para otro lado, que ahí es un pouco lo que decía Rafa cuando se estaba actualmente poniendo como se ponía por esa doble vara de medir. Ya no por funcionarios, sino cuando un dueño de un periódico, como es Óscar Utiño de la Región, le pega físicamente en la calle a un alcalde, ustedes ahí no pasa nada, ¿no? Ahí no pasa nada, ahí miran para otro lado. No son supersensibles ustedes, porque en esta moción ustedes son supersensibles. No, ahí no me importa. Claro, porque es este alcalde. Si fuera un alcalde del PP, del PSOE, del Bloque, uf, ¿quién los vería la que montarían? La que realmente montarían. Mire, está el tema, no estoy diciendo lo tremendamente dispensable en que son. Bueno, ustedes, señor Seara, pone etiquetas Nosotros no desmantelamos la oficina del PERI. Nosotros cogimos a las personas que trabajaban en el PERI y los llevamos para el edificio de urbanismo que es municipal. Están todos allí trabajando. Lo que pasa es que no hay un edificio individual del PERI. Con lo cual, si ahora mismo hay dos oficinas y una, y se unifican las dos, y se duplican los trabajadores, porque se unifican, no, bueno, se duplican son los mismos. No, ahí dice que se ha desmantelado. O sea, ¿desde cuándo trasladar unos trabajadores de edificio es desmantelar? Eso es lo que dice el BNG. Otro tema, para que vean cómo tergiversa Luis Seara las palabras. Resulta que la sentencia a mí non me condena. Dice, no, pero pon o foco sobre vostede. Que es eso de poñer o foco? O sea, oiga, ou hai sentencia contra mí ou no. O sea, hai condena contra Gonzalo Jácome. No, pero o xuez pon o foco aí nunhas frases. Pero que me estás hablando, hombre? Que pon o foco? Antes dijo usted, le voy a leer esta sentencia y se la voy a leer en castellano pa que me entenda. No, usted la lee en castellano, porque la sentencia está en castellano. Pero usted, si tan versado es, podía traducir simultáneamente, porque es muy fácil, si realmente usted domina el idioma, traducir simultáneamente del castellano al gallego según se lee. Bien, usted antes me llamó cobarde, usted antes me llamó cobarde en la anterior moción y dice siempre verdades a medias. Mire, en ese que dice usted de la gallega, no sé por qué miente tanto. En ese debate de la gallega, en lo que usted me llamó cobarde, porque dice yo no debatí, está hablando de las elecciones. Ah, perdón. No fue Seara, perdón, fue el señor Puga. Cuando usted me llamó cobarde en el debate de la gallega, voy a explicar cómo fue para que la gente vea que usted mintió y que dice verdades a medias. Porque si yo tengo cualquier cosa, yo creo que menos cobarde. La gente podrá incluso estar de acuerdo con Natalia. No, no, es que sí que es pequeño, sí que es pequeño. Pero de cobarde yo creo que no. Bueno, pues el tema es el siguiente. En ese debate, pues estaban citados 5 partidos, los 5 que estaban en el anterior mandato, que era Ciudadanos, Bloque, Democracia Ourensana, Partido Popular y PSOE. Y quienes sí realmente rehuyeron el debate, que ya no fueron a la cadena SER, que lo habían ya esquivado antes, era el PSOE y el BNG. Y unas horas antes de ir, en el momento que se confirma que vamos a ir, ellos se retiran del debate PSOE y PP. Entonces yo, al llegar allí al debate, dije, mire, yo vengo aquí a debatir con quienes realmente nos vamos a dirimir las elecciones. Entonces yo no puedo debatir con partidos minoritarios como el Ciudadanos, que desapareció, o con partido del BNG, que no lucha, porque no están en las posiciones de luchar por la alcaldía. Entonces yo aquí no puedo debatir porque si debato, entonces es lo que se dice, que tú tienes el nivel de tus adversarios. Bajas el listón y te pones al nivel de tus adversarios con partidos que son minoritarios. Yo venía a debatir con el PSOE y el PP, que se ausentaron de aquel debate. Entonces, obviamente, lo que hice fue ausentarme. Y usted dice que yo fui cobarde. No engaña a la población, porque es así. Bien, respecto a lo que dice Natalia, que dijo antes que nosotros gastamos 1 millón de euros en asesores, usted tiene que matizar. Mire, aquí hay 27... Usted es una auténtica, se puede decir, Hipócrita. Porque, bueno, también cínica porque dice eso a sabiendas de que miente. Pero es hipócrita porque hace lo contrario. Es decir, usted está criticando que nosotros gastemos 27 dinero en asesores cuando usted votó a favor de esa medida en el inicio del mandato. No, en este mandato se ratificó... No, perdone usted, aquí hemos ratificado los sueldos, aquí hemos ratificado los sueldos. Y usted votó a favor, pero le voy a decir una cosa, en la Diputación hay 25 asesores. En la Diputación el PSOE votó a favor. Primero, y no son, son 25 porque creo que es uno por político. En la Diputación son 25 y aquí son 27, es uno por político. Primero, quien pone el número de asesores es el Gobierno de España, son las leyes españolas y es el Partido Socialista. ¿Cómo nos puede acusar de tener muchos asesores cuando son ustedes los que ponen esa ley? Segundo, ustedes votó a favor, porque además usted, como sabe, en las dedicaciones exclusivas, usted se trajo aquí y usted votó a favor. Y de hecho, había un pacto entre todos que íbamos todos a votar a favor. Sin embargo, usted ahora saca aquí este tema. ¿Por qué? Porque usted ya coló a los suyos. Segundo, de esos 27, usted oculta que usted está en la oposición. Y la oposición tiene 8 asesores. Y usted tiene 3. O sea que el PSOE, que tiene 3 asesores en la Diputación, en la oposición, acusa de tener asesores, que realmente no son asesores, son eventuales que hacen de todo, porque no están asesorando, están haciendo labores cualquiera menos asesorar. Pero usted, el PSOE, que en la oposición tiene 3 y en la Diputación que tiene 4 o 5, acusa de que tenemos asesores y que es un gasto tal. Aplíquese el cuento, no los tenga usted, cambie la ley en Madrid, no los tenga la Diputación, no vota a favor en la Diputación, no vota a favor aquí, que vinieron a pleno. Esto vino a pleno. Y usted, las dedicaciones exclusivas, ustedes tienen 3. Mire, la persona que más oposición hizo en el Ayuntamiento de Orense, en la historia del Ayuntamiento de Orense, es Gonzalo Jácome en la oposición. Yo no tenía dedicación exclusiva. Nosotros cuando entramos no teníamos asesores y ya ve lo que hemos hecho. Pasamos de 2 a 8 inicialmente en aquel mandato. Respecto a lo de los acosos, le voy a decir yo lo que es el acoso para que ustedes vean. Miren, hace, y ya termino, hace un año o dos, yo aquí llegué y llegué una mañana, y vuelvo a contar el capítulo ese que pasó, que fue muy curioso, y llegué una mañana aquí, que por cierto, sí que es verdad que está estropeado el aire acondicionado, que está echando ahora frío, creo. Pues porque es viejo, es de la época del socialista, creo que todavía, el aire. Bueno, no, es de la época socialista. Imagínese, era la época cuando gobernaba aquí el PSOE, imagínese si ya pasó o tempo. Bueno, pues yo llegué aquí una mañana y veo, venía de un sábado, no trabajamos, y venía del pabellón y venía en chándal. Y entonces veo que hai gente en el Concello de Ourense. Y digo yo, ostra, hai gente en el Concello de Ourense, eu vengo en chándal, que fan aquí? Ah, son bodas, ah, vale. Entonces cojo y pregunto, que bodas hai? Hai 4, ah, hai 4 bodas, vale, vale. Entonces veo a la funcionaria y le digo yo, de aquellas, digo yo, oye, hai bodas, y quen casa? Y dice, bueno, casa Armando una, creo, y Araujo 3. Y yo, ah, vale, vale. ¿Y cómo casa Araujo 3? Porque pidieron para él. Y yo, ah, joder, qué caray, ah, vale, pidieron para él. Pero piden mucho para Arujo, sí. ¿Pero quién pide? Toda la gente que se viene a casar piden para Arujo. ¿Pero cuántos piden para Arujo? Pues la mitad más o menos. Que la mitad piden para Araujo. Y le digo yo a la funcionaria, ¿pero te crees que soy imbécil? Dice, no, es que, ¿pero cómo que piden para Araujo? Entonces automáticamente tengo un rifirrafe con esa señora y sale Arujo diciendo que Jácome maltrató a esa funcionaria, que la denigró y que sobre todo tenía envidia porque la gente pedía para Araujo las bodas. Entonces tenía mucha envidia y salía en la Región luego titulado un ataque de celos Jácome con las bodas. ¿Qué hicimos? Esa funcionaria que dice que la maltraté, que la humillé, que no sé cuánto, que por cierto, antes del PP dijo Michinel que a una persona que iba en la lista del PP la apartamos. Usted miente. Usted no dice que esa persona del PP que apartamos, ustedes la metieron provisionalmente de jefa de sección de no sé qué y la dejaron ahí en ese cargo 6 años más de lo que le correspondía. Por decir una cifra, igual fueron 4, igual fueron 8. Eso no lo dice, que ustedes metieron a esa persona del PP a trabajar en esa jefatura de sección o no sé qué, y que llegado el tiempo de caducidad la mantuvieron irregularmente. Eso no lo dice. Bueno, pues esta persona que dice Araujo que la maltraté, que la machaqué, que no sé cuánto, no, simplemente alucinamos porque estaba mintiendo, estaba desviando las bodas, no sabemos por qué motivo, hacia Araujo. Cambiamos de funcionaria y metemos una funcionaria que también creo que entró por el Partido Popular, no sé en qué bando entró, nosotros obviamente, como saben, no metimos a ningún funcionario aquí. Y se cambió de funcionario y fíjense las estadísticas del último año. Gente que pide las bodas. Hoy mismo pidieron una boda para junio y pidieron para el señor Luis Seara, que lo casara el señor Luis Seara. Piden salteados, a veces para Natalia, viene Nerea, aquí han casado de todos. Pues fíjese lo que pasaba de aquellas. Bueno, pues hoy me han pasado las estadísticas de la boda 2023. Se celebraron en el 2023 113 bodas, 88 de alcaldía. Pedía mayormente para a alcaldía. 4 Armando Gea, una para Antonio Fernández, 3 para Pepe Araújo, 2 para Ana Morenza, una que pedían pa Flora Moure, una para María Fernández Ojea, 4 pidieron para Natalia, 4 pidieron para Luis Seara, una pidieron para Ruth Reza, 3 pidieron para Nerea y una boda pidió para Aníbal. É dicir, 88 para a alcaldía, no todos estos 88 piden para alcaldía, pero cuando no piden, por defecto, por muchas veces que hace la alcaldía, ¿no? Sin embargo, específicamente pidieron 3 para Araújo. De 113 bodas pidieron 3. Bueno, pues de aquellas hacía la mitad de las bodas. Y cuando yo detecto eso, dicen que acosé a la trabajadora, que la maltraté y que me celaba de Pepe Araújo. Ese es el criterio, por ejemplo, un capítulo más de lo que ocurre. Aquí no todos son corderos, usted cree que son todos corderos, de todo hay en la viña del Señor. ¿Qué más le puedo decir de este tema? Nada, simplemente decirle que vamos a pasar a votar este tema, que antes dije una cosa, que el Partido Popular era hipócrita porque nos criticaba por sacar un bono de los libros en campaña, cuando ellos han sacado el de deporte, pero es que me dicen que han sacado otro más. ¿Cuál es? Energía, el PM Energía. El del PM Energía. O sea que el PP, que saca dos bonos en campaña electoral, precampaña, el propio PP acusa a Democracia Ourensana de que sacamos un bono. Es realmente para alucinar. Bueno, pues nada más, simplemente decirle que vamos a votar este pleno no, esta moción, donde hay una enmienda del BNG. Donde hay una enmienda del BNG. Y ahora va a hablar el señor Araújo por alusiones. Un segundo. No son alusiones personales, pero bueno. Señor Araújo, por favor, que así también lo escuchamos en el pleno. Son profesionales, no estaba, son alusiones realmente. Me refería a él profesionalmente, no tal. Araújo, por favor, cuando quieras. Eu quixera facer unha referencia aos funcionarios que se sinten mal neste momento no Concello de Ourense debido á actitude do Segundo, que le quito la palabra. No, es por alusiones. No puede usted intervenir en la moción como un replicante. Tiene que ser por alusiones. Que por alusións dígolle que me posiciono do lado dos funcionarios que teñen sufrido acoso. Lo siento, no soy tonto, está cambiando el tema, no está contestando por alusiones, lo siento, no está utilizando el turno para alusiones, quiere hacer su speech y usted no está en el turno de debate. Bueno, vamos entonces a votar, que es por el tema de la enmienda primero del BNG. Vale, vamos a votar la enmienda del BNG. ¿Votos a favor de la enmienda? 4 del BNG, bien. ¿Votos en contra? Democracia Ourensana y Partido Popular y abstención del PSOE, ¿verdad? Por defecto. Y a continuación vamos a votar ya lo que es la moción del Partido Popular. ¿Votos a favor? PSOE, PP y BNG votan a favor. Votos en contra de Democracia Ourensana. Muy bien. Y a continuación de aquí ahora vamos a seguir ya con la tercera moción y va ya a presentarla mi compañero, que es el teniente alcalde Armando Ojea, y yo me ausentaré del pleno y... ¿Qué? Yo me ausentaré del pleno, nos volveremos a ver el 1 de febrero, le iba a decir que se preparan para el entroido, pero todavía tenemos un pleno el 2 de febrero y además habrá también otro pleno aquí, el día 2 de febrero en pleno. Ah, el día 22 hay un pleno sobre el sorteo de las elecciones autonómicas, ¿vale? Habrá también otro pleno sobre la ordenanza de veladores y habrá un pleno el 2 de febrero, que es el pleno ordinario. Y luego ya no hay más plenos ni en el Concello ni en la Diputación hasta pasadas las elecciones. Elecciones a las que, por cierto, se van a celebrar el 18 de febrero y hoy venía pensando cuando vine aquí a trabajar, que yo normalmente soy de... suelo madrugar y entonces soy de los primeros en llegar, pero digo, joder, es curioso porque yo estaba acostumbrado realmente en hall, pero obviamente tenía otro horario. Y muchas veces, cuando a veces trabajo, a veces tengo, ha habido ocasiones en las que trabajo por la tarde y a veces aprovecho para ir a entrenar, a lo mejor alguna hora a la una. Entonces alguna gente me ve y me dice, ¿qué? En la hora de trabajo ves a entrenar. La gente no sabe que trabajo por las tardes. Lo digo porque, por ejemplo, en el tema de alcaldía se hace muchísimos trabajo fuera de horas y ahora tengo que ausentarme por un tema que no es estrictamente del concello. Y algunos podían criticarme, oye, que ese tema no es del concello, que es suyo del partido. Pero es verdad que se trabaja muchas veces fuera de horas y que son cosas que hay que hacerlo. Yo soy el representante legal del partido y tengo que ir al juzgado y a estadística porque tenemos que presentar las listas. Así que las listas de las elecciones autonómicas. Así que me tengo que ausentar en esta mañana y queda aquí el teniente alcalde, que precisamente es el candidato. El candidato no se ausentará. Bueno, pues le dejamos entonces con la tercera moción del día, que ya la presenta el teniente alcalde Armando Ojea. Y son 5 minutos. Bueno, bos días. Pasamos entonces a tratar o punto 5.3 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á adhesión do Concello de Ourense á Iniciativa Legislativa Popular Regularización xa e a adopción de medidas a prol dunha mellor atención administrativa das persoas migrantes. Ten a palabra 5 minutos o portavoz do BNG, que sería o señor Luis Seara. 5 minutos, ten a palabra. Moitas gracias, señor Armando. Ben, debo recoñecer que esta moción ten moito de especial para min, porque eu, como tantos outros da miña xeración, somos fillos de emigrantes, de persoas que tiveron que marchar fuxindo da fame e da necesidade, buscando un futuro mellor, e, por tanto, nada do que aquí se relata me resulta alleo. En febreiro de 2023 presentábase en Compostela unha iniciativa legislativa popular en favor dos dereitos das persoas migrantes que actualmente se atopan en situación de irregularidade administrativa no Estado. Esta iniciativa foi promovida por un movimento estatal formado por colectivos e organizacións de persoas migrantes, racializadas e autoorganizadas en torno á exixencia de dereitos sociais, políticos e económicos para as persoas migrantes. O obxectivo para a ILP era conseguir medio millón de sinaturas para que se puidera tramitar no Congreso dos Deputados e poder acadar o acceso a dereitos básicos, de aproximadamente medio millón de persoas en situación de irregularidade administrativa e de exclusión legal e social que residen no Estado español neste momento. É un berro de dignidade fronte ás mentiras da ultradereita e da dereita ultra, que o único que pretenden é xerar odio. Esas mensaxes xenófobas e racistas que din que estas persoas veñen a roubarnos o traballo. Claro que non, como tampouco fixeron os nosos pais cando emigraron. Simplemente fan o traballo que as persoas de aquí non queren facer. E abonda dar unha volta polas cidades, pola nosa tamén, para ver quen se encarga dos cuidados aos nosos maiores. Ou ir a outras latitudes e ver cantos españois hai traballando debaixo dunhos plásticos a máis de 50 graus centígrados. Mensaxes que se sustentan en mentiras que se repiten ata a sacidade, amplificadas, eso sí, por uns altavoces mediáticos potentísimos. Quen non ten escoitado o bulo das paguitas aos menores estranxeiros, das nacionalizacións masivas, dos pisos gratis, de que hai máis axudas ao aluguer para estranxeiros que para os españois? Finalmente foron ao redor de 700.000 sinaturas recollidas, o que permitiu que a iniciativa entrase no Congreso e puidese, polo tanto, iniciar a súa andaina parlamentar. Desde o primeiro momento, esta iniciativa contou co apoio do BNG, que en xunto a outros grupos políticos facilitou que a ILP tivese eco nas Cortes Xerais. De entre os obxectivos que se perseguen nesta iniciativa destaca o acceso a dereitos básicos, para o cal é preciso levar a cabo un proceso de regularización que permita, ademais, que todas as persoas que actualmente se atopan en situación irregular poidan contribuír ao sostemento dos servizos básicos, pois convertiránse en persoas con plenos dereitos, mais tamén, e isto é moi importante, con obrigas propias. A repercusión que o fenómeno migrante está a ter tanto na provincia como no Concello de Ourense é evidente. A chegada de persoas procedentes de outras latitudes, nomeadamente de América Latina ou do norte de África, fai que as administracións e, por tanto, o Concello, deban artellar medidas e estratexias encamiñadas ao asesoramento e á integración destes colectivos na nosa sociedade para a súa rápida adaptación e poder evitar deste xeito que sexan excluídas e fiquen á marxe da vida e do día a día do Concello. Os últimos datos coñecidos e publicados por un medio de comunicación de Ourense son contundentes a respecto da importancia que o colectivo migrante está a ter en Ourense, xa non só desde o punto de vista demográfico, que é evidente, senón tamén desde o punto de vista económico, laboral, social e asistencial. Logo de 24 anos de perda continuada de poboación, Ourense aumentou significativamente o número de habitantes grazas fundamentalmente á chegada de persoas migrantes. A provincia de Ourense pechou o ano 2023 con perto de 42.000 persoas estranxeiras no seu censo, ou o que é o mesmo, case un 14% do total. Vivimos nunha sociedade cada día máis avellentada, con novas necesidades sociais e laborais que fan que a chegada e integración das persoas migrantes sexa fundamental para o sostemento do sistema económico e social. Continuarei na segunda quenda. Gracias, señor Luis. Turno po Partido Socialista. María. 5 minutos. Tes a palabra, María. Grazas, Armando. Bo día a todos e a todas. Estamos ante unha moción proposta por o BNG, é unha iniciativa legislativa popular que parte da regulación xa dunha plataforma que aglutina máis de 900 colectivos da sociedade civil. Con máis de 600.000 sinaturas avaladas por o censo, estase a debater no Parlamento, xa foi á Comisión de Traballo, ten que voltar e os promotores desta iniciativa volverán a expoñer. É moi relevante que as persoas migrantes, que cada vez son máis relevantes nesta provincia, é certo, teñan teñan acceso aos dereitos básicos e que teñamos en conta que este tipo de regularizacións extraordinarias deben de cumprir a normativa de carácter europeo. Tanto o BNG como o Partido Socialista, tamén o Partido Popular, temos excelentes representantes en Madrid que debaterán esta iniciativa que eu coido que o farán dende un punto de vista máis do dereito humanitario que da seguridade das nosas fronteiras, pero o relevante é que se prime os dereitos tanto laborais como sociais como básicos de todas as persoas migrantes. Ben, mentres esta iniciativa se debate ou non, o Partido Socialista en España tamén levou a cabo varias reformas do regulamento de estranxería nas cales se intenta, que é o máis relevante en materia migratoria, que é reducir os trámites, axilizalos e disminuir todas aquelas cargas burocráticas que poden levar aparelladas para a población migrante. Pero que nós non estamos en Madrid, estamos en Ourense, e o relevante sería ver que tipo de medidas se poden adoptar no noso concello para que, sobre todo, haxa estratexias de convivencia e integración dos inmigrantes e migrantes que chegan á nosa provincia e, en concreto, á nosa cidade. Non solamente é un tema de convivencia, porque o discurso do odio é cada vez máis relevante non solamente no noso país, senón tamén na nosa cidade. Poderíamos empezar por tentar dar exemplo de convivencia política neste salón de plenos. E debemos de intentar artellar, aínda que sei que as competencias obviamente sexan do Ministerio, ten competencias cedidas nas comunidades autónomas e demais, no Concello de Ourense, según a Lei de Bases de Réxime Local, hai unha obriga por parte dos concellos de asesorar, integrar e promover os servizos públicos. E o propio concello, na área de asuntos sociais, entre os seus ítems, competencias que ten delegadas, establece que se debe de favorecer o asesoramento ás persoas migrantes. O Concello de Ourense perdeu unha subvención, non a perdeu, simplemente non a solicitou, díxose que non se quería solicitar, eu penso que é que lla iban denegar porque non cumplía os requisitos o Concello de Ourense para poder acceder a ela por temas financeiros, porque non tiña presentada a conta xeral, que é un dos requisitos que solicita a Xunta de Galicia para asinar estes convenios. Entón, levamos perdido 70.000 euros, polo de pronto, en apostar por apoiar aos inmigrantes. Un dos colectivos prioritarios en Ourense por a cantidade de xente é o colectivo venezolano. Hai un informe da Federación Galega deste colectivo que di que dos que pediron asesoramento se basan fundamentalmente nun asesoramento legal, loxicamente, porque é dificultoso para determinadas persoas realizar os trámites, e tamén para a búsqueda activa de emprego. En promoción de emprego, o Concello de Ourense gastou no ano 2022 2.000 euros. 2.000 euros en promoción de emprego, ou polo menos na partida de promoción de emprego. Non consta no Concello que se haxa feito ningún tipo de investimento en concreto neste tipo de materia en migración. É certo que o Concello tense que limitar as competencias que ten, que é asesoramento, apoio, acompañamento e demais. Con respecto á emenda que presenta o Partido Popular, a moción do BNG, é por a perdón que non o teño anotado, bueno, por os temas sobrevenidos. Esto dáse sobre todo en os colectivos que son máis vulnerables, como aqueles que pretenden, bueno, soliciten a protección por asilo ou os xóvenes que foron extutelados, pero existe unha instrucción da Dirección Xeral de Migracións que todas aquelas persoas que teñan que renovar os seus permisos ou autorizacións para residir no noso país, no momento no que o soliciten, están en situación regular. É unha instrucción da Dirección Xeral de Migracións de obrigado cumprimento, é dicir, actualmente, xa dende o ano 20, cando se estableceu un plan de medidas urxentes por o tema de que moitas... Finalizando. Bueno, da igual, é por se quen expoña a enmenda nos poden indicar a que se refiren exactamente co tema da culpa da administración, que eu penso que está subsanado por Gracias. o Ministerio. Gracias. Turno polo Partido Popular. Noelia. Cinco. Espera, perdón. Perdón. Ahora, 5 minutos. Bo día a todas e a todos. Eu, señor Seara, tamén son filla de emigrantes. Eu penso que se buscamos entre os que estamos aquí a maioría tivemos algunha relación con migrantes na nosa familia, non? E por iso, o que eu pido e o que pedimos desde o Partido Popular e o que imos a defender sempre é a maior seguridade xurídica posible para todos iles. Pero iso non é posible, esa defensa cos acordos que trae hoxe aquí o Bloque Nacionalista Galego. Mire, como xa dixo a compañeira do Partido Socialista, o primeiro que ten que quedar claro é que temos que respetar os marcos competenciais, non? O que plantexan hoxe nin é un tema autonómico, nomear a Santiago de Compostela na exposición de motivos non o fai autonómico e moito menos é un tema municipal, é unha competencia nacional do Goberno do Estado, non? En calquera caso, corresponde ao Congreso dos Deputados esas modificacións da normativa regulatoria para a adquisición da residencia no noso país para que regularizar a súa situación. Eu non sei se se pode facer vía decretazo, porque últimamente nos teñen dende o Goberno central acostumados a elos, pero en calquera caso, como lle digo, hai que respetar as competencias, e a competencia neste caso é do Goberno de España. Mire que non haberá cousas que pedirlle ao alcalde sen ter que vir aquí, sen ter que traer ou intentar que se meta en competencias do goberno estatal. Temos un goberno municipal incapaz de aprobar unhos orzamentos, incapaz de sacar adiante o contrato da recollida do lixo, incapaz de sacar adiante e renovar o transporte urbano, incapaz de pagar as facturas aos proveedores, e vostedes quérenos traer hoxe a poñer a negociar cos consulados. Queren poñer ao alcalde de Ourense a negociar coas embaixadas e cos consulados. Miren, polo tanto, nós respecto a esta moción, eu non vou agotar todo o tempo porque creo que está todo bastante claro, o que vamos a exixir, sempre estivemos e sempre seguiremos estando, é a carón de respetar a lei, a carón do cumprimento dos requisitos contidos nela, porque temos que cumprir os requisitos recollidos na lei a través de expedientes individualizados. O Partido Popular nunca vai apoiar procesos masivos de regularización, pero non nos vai apoiar, señorías, porque consideramos que é máis inxusto para os propios migrantes e porque ademais lles dá maior inseguridade. Os expedientes individualizados aportan maior seguridade xurídica aos propios migrantes. Iso é o que temos que defender dende todos os grupos políticos. E, por suposto, tamén estamos a favor de que o Goberno de España impulse unha migración regular, ordenada e vinculada ao mercado laboral a través de acordos bilaterais con terceiros países que garantan esa migración regulada, non? Pero de todo o que vostedes expuxeron hoxe aquí, a nós o que máis nos preocupa son esas situacións de irregularidade sobrevida que mencionaba a compañeira do Partido Socialista, algunhas que están a padecer neste momento moitos migrantes, aparte moitos migrantes que están na nosa cidade, non? E por culpa do goberno do señor Sánchez, porque non hai máis casos dos que vostede di. Eu lle podo dar datos obxectivos, non? Hai renovacións do documento de identidade que tardan anos en ser resoltas cando a lei marca 3 meses para resolvelos. En moitos casos supoñen a pérdida de traballo. Eu cando queira, ao saír, comentamos casos persoais que por retrasárselle esa tarxeta o empregador deixou de contratalos porque senón pasarían a estar en situación irregular. Eso está pasando na nosa cidade. Lle podería enumerar moitos máis casos, pero ese é o motivo de que nós presentásemos esa emenda. E eu creo que é o único que podemos reclamar como concelleiros do Concello de Ourense nestes momentos, máis medios técnicos, tanto máis medios técnicos e máis medios humanos para poñer solución a esas situacións que lles estou a contar e para que non se repita tampouco, lle conto tamén un caso concreto, un migrante de Ourense que o día 29 de decembro fixo 980 chamadas ao número que teñen habilitado para poder pedir unha cita para que o atenderan e sigue a día de hoxe sin ela. 980 chamadas. E teño aquí con que poder acreditalo. E como este caso hai milleiros. Se saen á rúa, hai milleiros. Por lo tanto, eu pediríalles que deixasen de pedir aquí imposibles. Eu non vexo ao señor alcalde negociando nin con embaixadas nin con consulados e que nos centremos de verdade en resolver os problemas dos migrantes que temos nestes momentos na nosa cidade. Mais nada pola miña parte, moitas gracias. Gracias, Noelia. En representación de Democracia Ourensana falarei no segundo turno. Entonces iniciamos unha segunda quenda e dou a palabra ao señor Luis Seara. Agora 4 minutos. Ten a palabra. Bueno, os datos que ten a concelleira do Partido Popular tamén os temos nós, porque creo que bebemos da mesma fonte. Nós tamén estivemos en contacto con representantes de distintas comunidades que están aquí representando a poboación migrante e fixéronos un relato que, bueno, que é absolutamente desolador, non? E hai unha cuestión que é absolutamente incontestable, non? E aí estaremos todos de acordo. A situación de irregularidade o que fai é empurrar ás persoas ao emprego ilegal ao tempo que as fai vulnerables fronte ás explotacións e aos abusos. E desto tamén poderíamos adicarlle un pleno monográfico. Pero cómpre rachar tamén cos estereotipos e cos tópicos xerados en torno ao fenómeno migrante, así como silenciar os discursos de odio, que o único que contribúen é a xerar desconfianza, tensión e mesmo violencia. A integración das persoas migrantes na nosa sociedade é fundamental para evitar a xeralización destas manifestacións e a integración a través do coñecemento da nosa cultura, da nosa lingua, da nosa historia ou do noso patrimonio. Pero o proceso integrador non pode ser un proceso asimilador e anulador da identidade propia das persoas migrantes. E, por tanto, neste proceso debemos implicarnos e, por suposto, o Concello como administración local máis próxima á cidadanía. Algunhas das principais reivindicacións dos colectivos migrantes asentados en Ourense teñen a ver coas dificultades á hora de levar a cabo calquera trámite administrativo, ben sexa coas embaixadas ou cos consulados, ou, como dixo a concelleira, para unha primeira cita para obter o NIE, documento imprescindible para poder alugar unha vivenda, para abrir unha conta corrente, para contratar unha liña de teléfono. Estamos efectivamente a falar dun trámite que hai que solicitar en 3 meses e para o que hai persoas que levan agardando máis dun ano. Porque, e isto hai que dicilo, aquí na Comisaría de Ourense aténdese o último xoves de cada mes de forma exclusivamente telefónica e para cupos de máis de 30 a 40 persoas máximo. Por tanto, é máis doado que che toque a lotaría, que che collan o teléfono e, por tanto, podas empezar a regularizar a túa situación. E nós descendemos tamén a localidade, ao concello, porque as políticas deste goberno en relación coas persoas migrantes son cero. Desmantelaron, porque existía unha oficina de atención a inmigrantes, que, por certo, prestaba un moi bo servizo. Desmantelaron o Centro de Iniciativas Empresariais, a donde acudían moitas persoas recién chegadas que iban a asesorarse para poder abrir unha empresa ou a facer, ou emprender. Representantes de distintos colectivos ían por os colexios públicos para dar a coñecer a súa realidade. Por tanto, nós creemos que é necesario que o Concello recupere de algunha maneira o que antes facía e contribúa a paliar esta situación, e tamén unha maneira de colaborar é establecendo contacto coas embaixadas e cos consulados que actualmente non teñen sede para, de ser o caso, ofertar a posibilidade de que nunha dependencia municipal poida haber oficinas de atención e facilitar deste xeito a realización de trámites para que non teñan que desplazarse cos inconvenientes que iso provoca. Porque, miren, os dominicanos e dominicanas teñen que desplazarse a Becerreá, a provincia de Lugo. Os venezolanos e venezolanas a Vigo, os cubanos e cubanas a Compostela, os marroquís a Bilbo, os senegaleses a Madrid. E os colombianos e colombianas dispoñen dunha oficina móvil que, cando menos, vén temporalmente Ourense. Por tanto, e se me permite medio segundo, nós non podemos aceitar a emenda do PP, máxime tratándose dunha emenda de sustitución que desvirtúa a nosa proposta, porque nós non estamos a falar de simple burocracia, de unha cuestión simplemente administrativa. Finalice. Sino que estamos a falar de respeto polos dereitos humanos. De eso vai a nosa moción. Gracias, señor Luis. Turno. María, de novo, 4 minutos. Tes a palabra. Grazas. Todo é mellorable, por suposto. Penso que o máis relevante no tema de materia migratoria é ofertar ás persoas que teñen máis dificultades o asesoramento, a formación e a axuda necesaria para que sexan capaces de facer esos trámites. Se o Concello de Ourense estivera todavía a dispor do que acaba de comentar o compañeiro do BNG, dunha oficina de asesoramento integral con persoal cualificado para que poidan realizar todos os trámites, hai moitos trámites que actualmente se poden realizar online, evitando este tipo de desplazamentos. Lóxicamente, moitas non son persoas que podan realizar trámites online, pero se o Concello servise de ponte entre os colectivos e os consulados, embaixadas e demais, moitos dos trámites que actualmente se realizan poderíanse facer de xeito moito máis dilixente. É unha cuestión de inversión e vontade política de recuperar o que xa había cun mínimo de preocupación. Con respecto ao tema da emenda proposta por o Partido Popular, non sei, porque non son experta en case nada, e menos en política migratoria, pero dende a pandemia, no ano 2020, dentro do plan de medidas urxentes adoptado polo Goberno, cando unha persoa migrante perde o seu posto de traballo e eso ten unha repercusión na súa situación de irregularidade, a comunidade autónoma competente, neste caso é a Xunta de Galicia, pode emitir certificados por arraigo e facilitan que, mentres este en situación de perda de emprego, poida ter un permiso temporal en España e que non se vexan, non haxa un detrimento dos seus dereitos. A Xunta ten esa competencia, entonces se cadra o mellor hai que reforzar o servizo da Xunta de Galicia que emite ese tipo de certificados por arraigo, chámanse porque tamén, mentres se está a debater no Parlamento, bueno, en España, a iniciativa legislativa popular, o Goberno reformulou, vai entrar agora en vigor a segunda modificación do regulamento que pretende adaptar tamén unha directiva única e se introduce tamén a formación por arraigo, os permisos por formación, arraigo por formación. Os certificados que se emiten por parte do Concello, hai moitos que agora xa non son necesarios porque os concellos non teñen persoal suficiente para a emisión deste tipo de documentos, entonces ahora fanse a través da comunidade autónoma. Penso que debemos de centrarnos nas competencias que ten o Concello de Ourense. Sí, é certo que débense de axilizar todos os trámites e favorecer na medida do posible que se tendan pontes e que se faciliten este tipo de temas que poden ser moi complexos, que requiren moita documentación e, no marco xeral favorecer que haxa un marco de convivencia, de integración e de non exclusión. Dunha banda, que o Concello apoie asesorando aos colectivos para saber cales son os trámites que teñen que facer, porque tamén hai directivas europeas que se transpoñen a España, hai cambios da normativa nas comunidades autónomas e cambian cada pouco tamén a xente que se dedica a este tipo de cousas non ten por que sabelo se non hai unha formación para ofertarlles. Entón é un pouco unha tarefa de todos. Eu estou plenamente de acordo co que dixo Noelia, que ten que facerse a través de fluxos regulares, ordenados, seguros, hai que proporcionar seguridade xurídica, asesoramento integral e ten que ser continuo. Non podemos esperar a que haxa unha pandemia, que a xente perda o seu posto de traballo, que haxa un conflicto bélico noutra parte do mundo e que cheguen menores ás nosas fronteiras e que teñamos que aportar toda a axuda que precisen e que debe de sempre primar o dereito das persoas por riba de calquer tipo de normativa e hai que intentar ser flexibles e adaptarse á situación actual. Eu gustaríame pedirlle ao Concello de Ourense que teña un pouco máis de sensibilidade neste tipo de temas e que non os deixen de lado. Finalizando. Non os deixen de lado. Grazas, Armando. Turno pro Partido Popular, Noelia, 4 minutos. Tes a palabra. Moitas grazas, eu vou a ser moi breve. É certo, María, que o réxime do arraigo social para persoas en situación irregular xa se viu mellorado por ese Real Decreto do ano 22, pero iso non soluciona os problemas. E, dende logo, non pode mezclar eso coas competencias da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia está a facer a laboura que ten encomendada. Mire, aquí hai un tema básico que, ademais do arraigo social, hai outras situacións de irregularidade sobrevida que non son imputables ás persoas migrantes, que son imputables ao Goberno do Estado, que é quen ten en estes momentos as competencias e que temos que tratar de resolver. En Ourense, ese dato é obxectivo, xa existe ese problema. Hai milleiros de migrantes que non dan, como lle decía fai un momento, nin siquera que nin os atendan por teléfono. Entonces, a eso temos que poñerlle solución. En iso basámonos a nosa moción de hoxe, porque lle reitero, e vostede coincide con nós, acaba de dicir que nós queremos unha migración regulada e non masiva, non? Porque a única forma de poder atender os intereses das persoas é tratar os expedientes de forma individualizada. Polo tanto, nós vamos a seguir incidindo en que, ademais dos medios que poda poñer a disposición de todos os migrantes o Concello de Ourense, que ata o momento non é que se este esforzando precisamente en poñelos, o único que podemos facer dende o Concello de Ourense é reclamar ao Goberno do Estado que dote tanto as oficinas de estranxería da comisaría como as da subdelegación do Goberno de máis medios humanos e de máis medios técnicos. máis nada e moitas gracias. Gracias, Noelia. Bueno, pois desde Democracia Ourensana pois vamos a facer algunha serie de apuntes. Miren, o día 30 de maio do ano pasado, a subdelegación do Goberno organizou unha xornada sobre estranxería, concretamente na casa, no que era a Delegación de Educación, no local do que lle cedeu o Cine Club. Entonces, bueno, eu asistín a elas, non sei se vostedes estaban tamén algúns deles, posiblemente sí, porque estaban representantes de moitas ONGs. Entonces, bueno, foi unha mañá moi interesante, estaba o director xeral de Migracións, Santiago Yerga, estou lendo da noticia que saíu outro día na prensa, estaba o director provincial do SEPE, Celso Fernández, a xefa de dependencia de traballo da subdelegación, Mar Martínez, a xefa de estranxería, Xosefina Rodríguez, González Saiz, abogados de certas ONGs. Estuvo moi interesante, deron información pois a todos os asistentes, sobre todo ás persoas que traballaban por un motivo ou por outro con esta clase de colectivos. Eu valorei moi positivamente a reunión. Estaban dando información sobre as novas normativas ás que xa fixo referencia María, do Goberno central, estaba desde logo o subdelegado do Goberno. Pareceunos moi interesante a conversación, pero sobre todo o que saquei máis en común, ou sea, perdón, o que saquei máis en limpo daquela reunión dunha mañá foi o grado de complexidade que ten a situación, non? Son situaciones moi complexas, xurídicamente, normativamente, administrativamente. Está o feito de que formamos parte da Unión Europea e as decisións que tome o noso país, pois, de alguna maneira, están tamén condicionadas por eso. Inspiroume confianza o equipo que estaba traballando en Madrid nesta clase de cousas. Non me doe en prendas en dicilo. O que está claro, que xa se dixo, é que a competencia fundamental no tema que nos aborda é do Estado, do Estado central. Efectivamente, temos unha gran cantidade de inmigrantes na nosa cidade, de moi diversa natureza. Parece que metemos así con decir emigrantes, parece que metemos nunha especie de saco común unha serie de problemáticas moi diferentes, non? Non é o mismo un emigrante que vén de China, que monta un negocio, que un brasileiro que se entende moi ben porque o portugués é moi parecido ao galego, que unha persoa que veña dun país cunha lengua totalmente diferente, que se teña que xa o propio problema do idioma. Non é o mismo persoas que veñen de países nos que se fala español e que ademais se teñen ascendencias familiares teñen outra clase de trámites. Non é o mismo que veña un inmigrante canadiense ou americano, etcétera. No que sí estamos de acordo é, pois, que a comisaría, fixo referencia Luis Seara, pois as dificultades que teñen, pois a escasez de recursos que hai na comisaría. Temos que incentivar que desde o Estado pois, se empreguen máis medios para eso. Non vamos a discutir acerca do que todos estamos de acordo, e do que é indiscutible, que as persoas non poden estar nun limbo xurídico, as persoas hai que atendelas, as persoas son seres humanos que teñen os seus dereitos fundamentales que temos que respetar en cualquier circunstancia, axudarlles a salir da súa situación, pero tamén está claro que temos unhos marcos competenciais. E as administracións, como vostedes saben, son unhas competencias e un financiamento, unhas competencias e un diñeiro que fai falta para levalas a cabo. Entonces, vou analizar as tres propostas que fai o BNG. Primeiro dice que nos adhiramos a unha iniciativa legislativa popular. A ver, as iniciativas legislativas populares lévanas a cabo cidadáns. Son para que cidadáns que non teñen pois, outra maneira de interferir nos procesos de administración reúnan un número de firmas que eu me imagino que bastantes de vostedes tamén firmarían esta iniciativa, porque seguramente se chegaron a vostedes como se chegaron a min no seu momento, xa fai algún tempo. Pero é para os cidadáns, é unha iniciativa popular, non é para as administracións. Porque se o Concello se adhiría a esta iniciativa, con que DNI se adhire? Porque alí hai que poñer o DNI, firmar como persoa, no? Si se adhire ao Concello, automáticamente ten reunidas as cento e pico mil firmas dos cidadáns do Concello. Non, é absurdo, quer dicir de alguna maneira incluso estamos desvirtuando a cuestión, porque as iniciativas legislativas populares son iniciativas dos cidadáns é que non metan as súas zarpas ás institucións. O sea, son os cidadáns que consiguen co seu esforzo reunir un montón de firmas que parece ser que por outra parte xa se reuniron e xa está tramitándose nas Cortes, non? Bueno, pois estupendo. Alí teñen casi todos os partidos aquí presentes en representación para tratar este tema tan complexo, e volvo a recordar esta reunión que tuvo lugar en maio e que estuvo moi interesante. Confiamos en que alí se leva a cabo unha reforma pois que sexa satisfactoria, e, bueno, estaremos a expectativa. Pídenos no segundo punto que poñamos a disposición, que o Concello poña a disposición das embaixadas e consulados un espazo municipal para que se establezcan os países que o soliciten. A ver, no mundo hai 195 países, teño entendido, contando o Estado Vaticano, que parece ser que xa ten algunha representación, porque creo recordar que os obispados son de algunha maneira embaixadas, non? Ou consulados dese país. Pero bueno, quitando o Vaticano, teríamos que ter, no hipotético caso de que todas solicitasen, porque xa que se lle cede polo mero feito de que soliciten, 193 locales municipales para establecer alí unha representación das embaixadas ou dos consulados. Bueno, parece bastante, non sei como calificalo, pero bueno, parece descabellado en todo caso, non? Quer dicir, nós que temos espacios municipales bastante tasados para organizar os nosos servicios e que posiblemente teñamos que buscar a maneira de amplialo para as nosas competencias e para o noso traballo, que lle cedamos ás embaixadas que o soliciten. Vaya, pois imagine que solicita un espacio China ou Estados Unidos ou Canadá, hombre. Me imagino que ese país, outra cosa que solicitara, pois eu que sei, un país africano tercermundista que hasta se podía hasta establecer Pero que se o solicitan que se lle dé. Aparte, bueno, que eso tería un montón de consecuencias. Quen paga a luz, quen paga a limpeza, entraría no pliego da limpeza do servicio de limpeza, estaría afectado por o réximen xurídico que rixe as embaixadas, se hai unha persona que se refuxia alí, un asilado político, habría que ter en conta eso. Bueno, parécenos un pouco absurdo. O que sí ten bastante sentido é o punto 3. Dirixirse á subdelegación do Goberno para reclamar un aumento do personal adscrito á Oficina de Estranxería da Comisaría da Policía Nacional de Ourense co obxectivo de axilizar a tramitación administrativa. Iso sí que ten sentido. Efectivamente, sería casi o único que poderíamos facer, o único que tendría sentido facer. Nas escasas competencias que ten o Concello, eu penso que xa estamos traballando. Hai uns servicios sociales que están facendo o seu traballo. Como goberno, cando se nos ten vido pedir determinadas cousas, a ver, se nos vido pedir espacios municipais para determinadas festividades, para determinados actos relixiosos, para a recepción de determinados líderes dos seus países que tamén se lle ten dado, etcétera, etcétera. En ese sentido, estamos totalmente de acordo para seguir colaborando cos colectivos que nos lo soliciten. Sempre sin ningún tipo de fobia cara a ningún deles, desde logo. O que sí que nos parece tamén máis aqueido é a emenda do Partido Popular. Parécenos, pois bastante lóxica. Vamos votar a favor da emenda. Votaríamos a favor da moción do BNG si se reducise o punto 3, non? Que é a instar a quen ten realmente as competencias, e volvo a repetir, parece que non nos están facendo tan mal en Madrid, e mire que estamos en período electoral e isto pódese interpretar de algunha maneira, que no, pero a verdad, porque salín con moi boa impresión desa reunión que tuvemos, non? E nada máis que decir. A verdade é que efectivamente quen conoce as realidades de moitos ciudadanos, como decía Noelia, hai situacións kafkianas, non? A min cando me contan a veces algunha situación, recorda máis novelas de Kafka, non? De Kafka, o sea, efectivamente, teñen que pasar a veces por situacións, tamén hai que dicir que a burocracia a veces é kafkiana hasta pa nós, hasta pros propios ciudadanos, canto máis pa eles. Bueno, pois mira, vamos a votar. Votaremos a favor da emenda do PP, e se non se aceptase a emenda, absteríamonos na moción inicial, porque o punto 1 e o punto 2 non lle vemos sentido e só lle veríamos sentido ao punto 3. Algunha cousa que dicir? Pero por alusións? Coa vosa, pero vai falar da emenda? No, pero xa tuvo os seus turnos de palabra. Pero unha cuestión, non sei por que ten que ser unha cuestión de orden. Sí. Sí, pero, a ver, o reglamento permite as enmendas. A ver, A votación. Parece ser que queren retirar a moción inicial. Queremos retirar a nosa moción para que non sexa sometida a votación, para que non saia unha moción aprobada dunha cuestión absolutamente desnaturalizada. Entonces tampouco se pode votar a emenda, si se retira. Vale, pois entonces eu penso que o debate foi igualmente productivo. Perdón. A ver. Retiran a moción e, por lo tanto, xa non ten sentido a emenda. Pregunto se o resto dos grupos podemos intervir. Pero é unha pregunta, non... Vale. Pode, si o Non, pregunto, non. Retira, non? Se o grupo que propón decide de retirar a moción, xa non hai máis que decir. Gracias. Vale. Vale, decía que, bueno, de todos xeitos, eu penso que o debate foi productivo igual, inda que finalmente, pois, non chega a votarse, porque, bueno, pois hoxe sobre a mesa unha problemática que efectivamente na nosa cidade pois vai ter bastante, xa está tendo e vai ter un peso específico, que vai necesitar pois de xestións futuras e de moito traballo de todos nós. Entonces retírase a petición do grupo propoñente esta moción, non se vota e pasamos ao seguinte punto de orden do día. E o seguinte punto, que é o 5.4, é a moción do Grupo Municipal Socialista para a construción dunha instalación de titularidade municipal pioneira en Galicia destinada a ser un parque infantil de tráfico ou para a recuperación do que existía en Ourense. É unha moción do Partido Socialista, por lo tanto, darei a palabra a Cristina, que a solicita e xa ahora mismo tes 5 minutos. Ah, perdón. Sí, agora está ben. No. Ahora. Ahora. Ahora sí. Grazas, bo día. A iniciativa que traemos ao pleno no día de hoxe céntrase, como xa sabedes, na educación vial. A acción educativa debe fomentar, entre outros valores, hábitos e actitudes que melloren a responsabilidade e a habilidade dos peóns, acompañantes e condutores na vía pública. A finalidade é reducir os accidentes e garantir a seguridade. Por poñer os datos sobre a mesa, no Faro de Vigo, o día 3 de xaneiro puidemos ler que a seguridade vial empeorou en 2023, un ano cun rexistro de vítimas mortales na provincia de Ourense, 24 persoas morreron en accidentes de tráfico, que supoñen o peor balance estatístico dende 2011. Ademais, un total de 93 perxudicados resultaron feridos de gravedade en percances na estrada. Si somos conscientes de que se imparten obradoiros nos colexios e institutos, que está publicado na web do Concello, e que eu tamén en distintas ocasións como profesora acompañante do alumnado pois puden asistir, que traballan nelas Protección Civil, Garda Civil de Tráfico, en colaboración con Xefatura de Tráfico, e tamén inclusive de maneira altruista por técnicos de educación vial, pero non é suficiente dende o noso punto de vista. Todos os que somos docentes ou os que non tamén, sabemos que a práctica e a continuidade é esencial para que o alumnado interiorice coñecementos de diversa índole. Estamos a falar de educar a cidadáns e cidadás dende a infancia, esa é a clave, dunha maneira lúdica e atraente e así, sen que sexa unha hipérbole, salvar vidas e prever lesións. É aquí onde o Concello ten que actuar e colaborar, velando pola integridade de cada veciño e veciña e apostando por unha cidade, isto é importante, máis saudable, sostible e, por suposto, amable. Os obxectivos de desenvolvemento sostible, incluídos na Axenda 2030 que todos coñecemos, persiguen este tipo de cidades. E é aí onde a educación vial deberá redirixir os seus obxectivos en primeiro termo, perdón, os obxectivos tendo en conta as novas formas de mobilidade. E para iso, o que solicitamos en primeiro termo, como queda explicitado na moción, é a construción dunha instalación de titularidade municipal destinada a parque infantil de tráfico. Isto sería o ideal. En cidades como Lugo, en Frixa ou en León, os parques están ubicados pois nas propias cidades e dispoñen de aulas e circuitos con glorietas, sinais, semáforos, e os rapaces e rapazas poden dispoñer de cars, biblioteca, perdón, yo estoy con la biblioteca, ciclomotores, bicicletas, etcétera. O que redunda nunha ensinanza integral en materia vial. No de Lugo incluso estánse a impartir cursos de verán de seguridade vial. Outra posibilidade sería recuperar o espazo do que se dispoñía nas instalacións de Expourense. Por ese parque infantil de tráfico pasaron miles de nenos e nenas de toda a provincia e todos sabemos que no curso de 2017-18, no mandato do PP, deixou de funcionar ata o día de hoxe. Sendo máis ambiciosos, Ourense debería de dispoñer dunha escola de educación vial municipal na que se fomente a educación vial e as actitudes de respecto, resolución de conflictos que incidan na prevención de accidentes de tráfico, na que o alumnado adquira as competencias básicas necesarias para a súa autonomía persoal, ao igual que a adquisición dunha progresiva e correcta participación cidadá. Necesitaríase, como non pode ser de outro modo, o compromiso do corpo da policía local e os educadores. Para conseguir que esta iniciativa resulte un éxito, sería necesario tamén a colaboración institucional dos organismos públicos con competencias directas ou indirectas en seguridade vial, especialmente da DXT e a Deputación de Ourense, xa que o parque estaría a disposición de todo o alumnado da provincia. Conclúo xa, esperando que máis cedo ca tarde esta iniciativa se faga realidade e a cativada ourensá poda disfrutar e aprender nun espazo apropiado. Gracias, concelleira Cristina. Pasa aquí. Sí. Seguinte. Intervención a cargo do BNG, que ten 5 minutos, o señor Luis Seara. No. Ah, perdón. Como vinte gesticular, pensei que solicitabas a palabra. Erea, 5 minutos. Bo día. Cada ano vemos como aumentan os datos das vítimas de accidentes de tráfico e en moitos casos aumentan exponencialmente. Ben é certo que as administracións levan facendo os últimos anos campañas de sensibilización bastante grandes, pero a realidade é que non se traduciu nunha baixada das cifras das vítimas de accidentes de tráfico. Son moitas e diversas as causas que os provocan e, evidentemente, non está todo na nosa man, mais sí que está poñer todos os esforzos posibles desta administración pública na educación viaria. A educación viaria preséntasenos como un reto de futuro para intentar que descendan estas cifras, para intentar que as estradas, beirarrúas, cidades, vilas e a totalidade do país sexa o máis seguro para todas. Con estes datos desoladores tomamos consciencia de que debemos traballar na concienciación de todas as capas da sociedade en seguranza viaria e responsabilidade. E isto pasa por comezar desde as idades máis temperás, é dicir, coas crianzas, para que tomen conciencia desta necesidade. En Ourense fomos moitas as xeracións que pasamos polas aulas de educación viaria en Expourense, unha actividade lúdico-festiva na que se nos permitía andar con bicicletas e cars nun circuito pechado e na que intentaban que aprendiéramos os sinais e a circular, aínda que non sempre funcionaba moi así. E nesta actividade dábanse circunstancias do día a día e aprendíamos como podíamos enfrontarnos a elas na realidade, non? E fora da anécdota persoal, a educación viaria segue sendo un reto a día de hoxe e é responsabilidade das administracións poñer todas as súas engrenaxes a funcionar para que avancemos tamén neste eido. Estivemos revisando os programas da Concellería de Educación, que sí que ten a este respecto, e temos constancia de que as crianzas pois sí que fan visitas á policía local e tamén á española, de que reciben cursos nas aulas por parte da policía local e tamén que na medida das posibilidades dos centros se intenta crear como un pequeno circuito nos patios cando se pode para manter un, entre aspas, parque de tráfico. E tamén sabemos que hai veces que se intenta trasladar as crianzas máis maiores a Santa Cruz, ás pistas, para que fagan alí as, bueno, el Expourense. E tamén pensamos que se pode ir máis aló. A reforma de Expourense, si é certo que imposibilitou o uso desta instalación para parque de tráfico e non houbo tampouco intención, que eu entendo os problemas que ten e a problemática, para buscar un parque fixo. E desde o grupo municipal queremos animar a que se busque un novo emprazamento. Non sabemos si a mellor forma é unha construción directamente ou intentar buscar un espazo acaído para que Porque hai a ver, non vou dicir un montón, pero hai bastantes espazos municipais que están baleiros a día de hoxe e habería que buscar, antes de construir, un espazo que poida funcionar para iso. E tamén, tal e como se recolle na moción do Partido Socialista, queremos que sexa accesible para todas as crianzas da provincia. E, neste caso, creemos que debería ser mediante un convenio coa administración competente que entendemos é a Consellería de Educación, pero bueno, en calquera caso, desde o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor desta moción porque entendemos que tamén é poñer un pouco o foco en que se retome ese proxecto. E nada, obrigada. Obrigado. Palabra para Partido Popular, Pepe Araújo. Tes a palabra, 5 minutos. Gracias, Armando. Eu quixera rematar moi brevemente o que pretendía decir antes en relación coas constantes alusións do alcalde cara a min. Bueno, primeiro decirlles a todos que eu neste momento, neste mandato, teño un papel moi secundario no grupo municipal, evidentemente, e nunca pretendín acaparar a atención nin que se fixera referencias a min, pero polo que vexo o seu jefe fai referencias constantes á miña persoa. Sabe vostede que a mí me cae vostede ben, pero e me fastidia trasladarlle isto ahora que lle toca a usted presidir o pleno, pero en todo caso eu o que quería trasladar antes é o máximo respeto e a solidaridade cos funcionarios que me consta que facían e fan moi ben o seu traballo e que tiveron ou están a pasar situacións que non se merecen. Eu mesmo presenciei esa situación e me pareceu terrible ver como alguén que simplemente un sábado á mañán viña a facer o seu traballo se sentía agredido por un alcalde. E eu o percibín e vin como... Teño que chamalo á cuestión en cuanto poida. Ahora mesmo. Eu percibino e vin como a funcionaria neste caso estaba mal, a atopei mal, chorando, pero mo trasladaron o propio persoal de confianza do alcalde que me dixeron trata con sensibilidade porque acaba de ser inxustamente tratada polo alcalde. A partir de aí... Trate a cuestión, por favor. Sí, a partir de aí cada pau que aguante a súa vela e vostedes aguanten a don Gonzalo Pérez Jácome, que é o que lles toca. Eu, con respecto á moción, xa, Cristina, perdona, decirche que estes días facíamos unha reflexión desde o Grupo Municipal do Partido Popular sobre esta cuestión en base aos históricos, non? E de entrada, penso que sería xusto poñer en valor o traballo que se leva feito desde a Concellería de Educación nos últimos anos para atender a todos os nenos e nenas de Ourense, non? Xa fixeste de referencia a esta cuestión. Me parece tamén importante destacar o papel que estivo a facer a Policía Local durante estes anos ca máxima colaboración coa Concellería de Educación e despois poñer enriba da mesa tamén o papel destacado da Dirección Xeral de Tráfico que estivo está presente sempre en estas cuestións. Ourense nos últimos anos, como calquera cidade do territorio español, foi mudando a súa forma de mobilidade, non? A súa forma de desplazarse por as cidades. Estes cursos que inicialmente se daban pois para enseñar casi a conducir aos pequenos, non? Se foron convertindo en enseñalos a convivir nunha cidade diferente, non? E en este caso, a cidade de Ourense, a diferencia de outras cidades, e así nos lo recoñeceron en algún momento, fixo un traballo moi interesante en canto a poñer arredor dunha mesa a todos os axentes sociais implicados na mobilidade da cidade e traballar no que era o plan de mobilidade. Un plan que no seu momento contou co consenso de toda a sociedade, casi conta co consenso de Democracia Ourensana, que hasta o último momento traballou tamén no plan co ex concelleiro Manolo Álvarez, que finalmente foi apartado no último momento, pero de entrada todo o mundo traballou en ese plan de mobilidade. E eu digo que eso debería ser como o faro que guiara o futuro da análise da mobilidade desta cidade. A partir de aí, falando con todas as partes implicadas, eu creo que se pode trasladar tranquilamente á poboación que todos consideran como moi positivo o traballo que se fixo desde fai anos. E, polo tanto, non estaría de máis ter ese lugar fixo no término municipal de Ourense para continuar con esta labor. Porque cando estivo en Expourense, atendía non só a nenos da cidade, sino que tamén atendía a nenos da provincia, non? E ahora mesmo, no formato que está a seguir a Concellería de Educación, debido ao tempo, evidentemente, a que teñen que estar constantemente cambiando o lugar, porque van de forma itinerante por os colexios, pois non dan feito para atender a todos os nenos e nenas que deberían. Fixeron unha labor e fan unha labor increíble hasta no que é a aprendizaxe daqueles que van a empezar a utilizar ciclomotores por primeira vez. E, sobre todo, educan en novas formas de desplazarte, como, por exemplo, a utilización da bicicleta como medio de transporte. Eu penso que Expourense ahora mesmo xa non ocupa ese espacio que durante moito tempo ocupou e que nos axudou moitísimo ao Concello de Ourense, pero sí me consta que houbo incluso un proxecto pagado por a Concellería de Educación para ubicar esta instalación fixa, creo recordar que era na Farixa, ese proxecto está pagado, Tamara sonríe, algo nos dirá dese tema, supoño, pero en todo caso... Finalice. En todo caso, me parece interesante poñelo enriba da mesa e volver a traballar como se facía anteriormente. Grazas. Gracias. Turno para Democracia Ourensana, Aníbal, non? Sí. Entonces Aníbal está aquí. No, no. Ahora, 5 minutos, Aníbal. Bueno, pues sí, xa vale. Moi bos días a todos e a todas. Armando, moitas gracias por cederme a palabra. Bueno, neste caso vámonos a encontrar todos, xa vexo agradablemente escoito vos os tres grupos, co cual é unha das cousas donde nos vamos a encontrar unha moción que se vai aprobar por unanimidade, xa o adianto. Cris, ou Cristina, moi de acordo na exposición de motivos sobre todo. Temos clarísimo desde o grupo de goberno, tanto a nivel personal como a nivel de colectivo, de que todos os hábitos que se consiguen en edades cedas, tempranas, pois quedan como impregnados con sangre e fogo. Eu que traballo no mundo do deporte, son un ferviente defensor de que a través das distintas modalidades deportivas temos unha ferramenta brutal para axudar ás familias na formación dos seus fillos en actividades como esta, que encima de acuñar o aspecto lúdico, pois toca de cerca algo tan importante para o futuro e para as siguientes xeracións como é a seguridade vial, pois considero que o normal e o coherente é que todos teñamos unha posición exactamente igual. Gustaríame transmitir nós desde o grupo de goberno todo o que teña relación con aportar valor e valores aos nosos cativos e cativas, penso que vamos a estar sempre alineados con todas as mocións e todo o que nos traigades, porque creemos que o debemos a facer e é a nosa responsabilidade. Nese aspecto temos moitísima suerte. Eu, na sociedade en que vivimos solemos pois facer un montón de críticas. Casi nunca lle dicimos á xente o valor que ten e o ben que traballan. Neste caso quero vos transmitir a vos como compañeiros de grupo municipal e sobre todo aos cidadáns que temos unha fortuna grande. Eu vexo, teño a sorte de telo no día a día, que é de ter unha concelleira como Tamara Silva en Educación, porque é unha persona cunha aptitud con P, evidentemente marxe demostrada porque é o seu mundo desde sempre, pero sobre todo cunha capacidade de traballo e cunha actitud con C, pois que digna de mencionar, e por eso me tomo a atribución, Tamara, de mencionalo diante de todos eles, porque cando se trouxestes esta moción, pois xa o primeiro que foi unha chamada dela, debían ser as 8:30 da tarde, cando se enterou de que a iba a defender eu un pouquiño, ou de que iba a falar eu, neste caso, para dicirme, oye, Aníbal, esto mándoche unhas fotos que teño aí xa unha idea que teño que transmitirvos a ver que vos parece, estamos baraxando dúas ou tres opcións que xa tal, non te preocupes que en breve esto vai pa diante. Por poñer un exemplo do que está cercano a ser unha realidade este, teremos que sentarnos, teremos que falar, a ver que é o mellor. Bueno, dito esto, paso os tres acordos que quería desaprobar, nos cuales, repito, vou ir un por un, a ver se me dá tempo por lo menos do primeiro e despois os outros dous deixos pa segunda quenda. No primeiro faládesnos da construción dunha instalación de titularidade municipal ou no seu defecto de recuperar Expourense. Recuperar Expourense é imposible, absolutamente imposible, porque transmítoche pa que teñades coñecemento, Expourense habilítase a pista de atletismo, que por certo está tendo un reporte a todos os niveis a unha cidade como a nosa brutal, pois está levantada sobre 4 meses, 4 meses e medio ao ano, que xusto coincide co período lectivo, porque se aínda estuvera levantada no verán, pois olle, aínda se podría. Dito esto, o sea que nos quedarían sobre 5 meses de aproveitamento de eso, neses 5 meses teñen que encaixar, coméntanme de Expourense, máis de 12 feiras, despois hai eventos, hai ao mellor algún concerto, hai, o sea que é imposible, porque nós non pretendemos desde o grupo de goberno facer esta actividad moi puntualmente, senón de facela e que quede en recurrencia temporal, co cual necesitamos un espacio físico que nos permita estar pois prácticamente durante os 9, 10 meses. E máis che digo, a posibilidade de Expourense era moi boa porque realmente era moi cómoda en cuanto a gardar o que dices tú, os cars e todo eso que leva adherido unha actividade como esta, pero sí que é verdad que a idea que temos, non sei se non la compraredes vos ou non, é de que este espacio que habilitemos para isto non solo se circunscriba a carácter formativo para os nosos cativos, senón que o resto da cidadanía no día a día, un sábado, un domingo, teña acceso todos os cidadáns de Ourense, Ourense provincia, loxicamente, a ese espacio que queremos habilitar. Esa é un pouquiño a idea que temos respecto a este primeiro punto. Os outros dous falo despois, cando me volva a dar a palabra a Armando. Gracias, Aníbal. Aparte de que en Expourense tampouco podemos decidir solo nós. Nós estamos no patronato, pero <laughs> hai máis integrantes no patronato de Expourense. Tampouco poderíamos decidir solo nós sobre o que se fai en Expourense. Segunda quenda, Cristina. A ver. Sería 4 minutos. Tes a palabra. Grazas. Nada, ser breve, agradecer a toda. A todos os concelleiros e concelleiras, bueno, os portavoces nesta resposta á moción por apoiala. Eu entendo que nós traemos esta iniciativa porque creemos que é algo, pois eso, que sí que é sinxelo de algunha maneira, con máis ou menos medios, pero que é moi beneficioso. Falei de Lugo e de León, pero dunha maneira por envexa total e <laughs> absoluta, de ver que teñen estos parques infantís de tráfico, e que, en principio, que sexa multidisciplinar, que se poida utilizar para outras actividades, paréceme que sí, que pode estar moi ben logo vendo o proxecto, non? E nada, simplemente agradecer que pensemos na mocidade, no alumnado, porque para min ten moita relevancia. Moitas grazas. Gracias, Cristina. Temos entón o turno pro BNG. Nerea, de novo. Eu cando comezou a falar o Aníbal, pensei que eran todo flores e purpurina, pero agora sonoume un pouco raro este último de multidisciplinar e xa me recorda un pouco, non, ao espazo Lusquiños e a recorrer un pouco a privatización dos espazos para lucrarnos cando a intención da moción do PSOE, que eu non estou no PSOE, pero podo imaginala, non é para nada nese sentido. E non sei, eu creo que os espazos municipais teñen que ser para as cidadás e para os cidadáns e non hai que lucrarse de todo, sino tamén poñer servizos a disposición de todas e no caso dun parque de tráfico coa de crianzas que temos tanto na cidade como na provincia e que agardamos que en algún momento empece a subir a poboación tamén, pois creo que deberían cumprir todos os días da semana para ensinarlle a todo o mundo a aprender a circular e non ter os desastres que temos. Grazas. Gracias. Partido Popular, de novo Pepe. Esa palabra, 4 minutos. Gracias, señor alcalde. Ben, a min sorprendeume que fixera don Aníbal a intervención deste tema en vez de a concelleira de Educación, porque é un tema da Concellería de Educación. Non sei se nos lo poden explicar mellor, digo, porque ao final eu, falando o responsable do Consello Municipal de Deportes e falando de mobilidade e seguridade vial, vénseme á cabeza a última reforma que o Partido Popular lle fixo á instalación deportiva dos Remedios, non? Que se habilitou de forma que os veciños pudieran estar máis cómodos, con zonas para discapacidade, con un aloxamento daquela valla para que a xente puidera estar máis segura, ademais, e é un exemplo na cidade do que é o caos da mobilidade, non? Porque tú ves aos nenos correteando entre os coches con moito peligro para eles, para os seus pais, as plazas de discapacidade ocupadas por persoas que non teñen, afortunadamente, ese problema, e despois vostede fala con moitísima ambigüedade cando fala, quer dicir, vostede un tono adecuado, eu tamén creo que o teño, despois ao mellor son máis ácido, non? Pero vostede tamén ten un tono así moi tranquilo, pero nos contesta con moitísima ambigüedade. Quen o vai a facer, cando e como? Porque incluso nos abriu a porta de que a posibilidade de que se iba a facer esta proposta que fai o Partido Socialista. Entón eu, como vai a ter outra vez o turno de palabra, preguntaríalle quen o vai a facer, cando e como. Por outra banda, eu teño que dicirlle que a súa intervención me recorda a cando lle pregunto por a reforma do campo de fútbol de Palmés. Na última vez que lle preguntei, vostede díxome: claro, é que estamos mirando porque temos un problema alí co saneamento, temos un problema coa electricidade e tal, temos tal, pero digo, quen o vai a facer, como se vai a facer e cando, non? Porque senón isto podemos coller o recorte para dentro de 4 anos e ao mellor nunca máis se volve a falar de esta cuestión. Xa que vostede falou, terá algunha razón, habrá algún espacio, non? O mellor que pertenece incluso ao Consello Municipal de Deportes, si teñen a capacidade de buscar algún sitio para máis actividades que para esta, e por esa é a razón de que falara vostede. Bueno, eu estou desexando que nos lo aclare. Gracias. Gracias, Pepe. Aníbal, espera, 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 espera. Aí está. Aprovéitaos ben, que che non che dou máis. Váiseme complicar un pouco, pero bueno, non pasa nada. A ver, Pepe, o tema de que leve eu esta moción é porque Cando eu cheguei aquí a Ourense fai aproximadamente uns meses ou 2 anos, pois que vos marchastes do grupo de goberno, pois estiven relacionado moi directamente coa Consellería de Educación e tiven un par de reunións con David Llorente en distintas, que estamos tan metidos e tan interiorizados de que o temos que facer, Cristina, é que eu asistín a dúas reunións sobre este tema cando eu estaba como asesor de alcaldía e teño moi fresco, de feito, hasta finais do curso pasado, pois unha das opcións que estábamos valorando era facer isto no Manuel Luis Acuña, aproveitar esa instalación, e eu era o que lideraba un pouquiño esas reunións. Entón, dito isto, eso por un lado. Respecto á reforma do pabellón dos Remedios, si queres un día sentámonos e dígoche como quedou o pabellón dos Remedios. Respecto ao campo de Palmés, xa cho digo nos Consellos Municipal de Deportes os xoves, tamén si queres ves por o meu despacho e ves en que caixón e onde estaba metido ese proxecto e como estaba. O sea que aí tedes vos que tapar bastante como para vir a criticarme ou a criticarnos a nós de que vos contestamos con ambigüedade. No, mira, nós aquí nos limitamos a traballar, nós aquí nos limitamos a sacar cousas e a desbloquear cousas que estaban bloqueadas non, o seguinte, e non por nós. Eso, desde ese punto de vista, con Pepe. A Erea non entendín ben o que me querías dicir. Eu, cando digo de abrilo á cidadanía, digo, si podemos facer este parque de educación vial nun sitio donde despois o resto de cidadáns podan participar, sea nun parque xa existente, sin, sabe? É a eso que me refiro. Pois temos un parque de educación vial, e chega Ruth Reza coa súa filla nunha bicicleta e pódelle ensinar ela misma. A eso me refiero. En Expourense esa posibilidade non existía. É o que me refiero, que é o que está valorando Tamara coa súa profesionalidade. E xa vos resposto, a ver se aínda me dá tempo, os dous acordos, os dous últimos acordos que pedíades pa aprobar, era solicitar a colaboración institucional, sin ningunha duda. Teño clarísimo, como dixo antes, non sei se foi Puga, que dentro de un par de meses non vamos a pedirlle á Xunta de Galicia que nos axude neste tipo de cousas ou en moitas máis cousas. Vamos a exixirlle á Xunta de Galicia porque vamos a estar aí e penso que tal e como todo apunta vamos a ser moi importantes nesa Xunta, co cual dígolle á cidadanía que en temas como este probablemente teñamos moito que decir. Entón xa viría aquí ao mellor eu co peito máis erguido, como creo que tes pensado vir ti. Esa é un pouquiño esa línea. A colaboración da Diputación, no momento en que teñamos a ubicación, reunión xa, sería a seguinte reunión, porque creemos que a cidade neste caso pode ser o motor que impulse o resto, nesta materia, o resto de colexios da provincia. Estaríamos encantados de que eles entrasen a colaborar con nós. E respecto á colaboración da Dirección General de Tráfico con David Llorente á cabeza, xa vos digo que estuve en un par de reunións, non teño ningunha dúda da súa colaboración e que están expectantes en que fagamos algún movimiento nesta liña. E despois, no terceiro punto, creación dunha escola de educación municipal. Evidentemente é un proxecto ambicioso, pero, neso sí que estou completamente de acordo con Pepe, a Concellería de Educación é boa proba de que este grupo de gobierno cree nesto, que se cancelaron algúns programas de educación que creíamos que non eran non apropiados, pero simplemente que non tiñamos que facelos desde o Concello, porque hai quen lle ofertaba iso aos nosos cativos, pero, sin embargo, este foi un dos que despois de estudialos todos mantuvemos, porque creemos cunha técnico de educación expresamente dedicada a esa, que a colaboración absoluta dos policías locales, da policía local e da DGT, co cual, como vos digo antes, neste caso vamos a apoiar a moción, e nada máis, simplemente pois nada, xa acabamos. Bueno. Gracias. Bueno, sometemos entonces a votación este punto, que é a moción do Grupo Socialista para a construción dunha instalación de titularidade municipal pioneira en Galicia destinada a ser un parque infantil de tráfico ou para a recuperación do que existía en Expourense. Votos a favor? Unanimidade dos presentes. Rafa, tú tamén votas a favor, non? No. Vale, pasamos ao segundo punto da orde do día, 5.55, moción do Grupo Municipal Socialista para que se outorgue o nome de Olga Gallego a unha rúa ou praza da cidade de Ourense e se inicie un expediente de honra á historiadora. É unha moción do PSOE e ten a palabra pa defendela a Natalia. 5 minutos, tes a palabra. Moitas grazas, tenente de alcalde. Comezar dicindo que para min é unha honra defender a iniciativa do noso grupo municipal na que pedimos o recoñecemento en dúas vertentes á figura de Olga Gallego, unha muller á que admiro e que respecto. Ben, Olga Gallego foi arquiveira, historiadora, académica, muller, ourensá e, sobre todo, pioneira. Dicimos sempre, e decía a escritora Mary Share, que o feminismo é a idea radical de que as mulleres somos persoas. Isto implica tamén que o xeito de comprender e nomear os espazos do noso arredor debe mudar á mesma velocidade a que o fai a sociedade de cara á equidade, algo que, lamentablemente, non acontece en Ourense. Dicía que Olga Gallego foi pioneira, pioneira en moitas cousas, pero sobre todo deixouse a súa vida dirixindo durante 20 anos, por exemplo, o Arquivo Histórico Provincial, tamén formou parte da Fundación Otero Pedrayo, onde estivo moi involucrada na recuperación do legado de Ramón Otero Pedrayo e dos seus fondos bibliográficos, e tamén hai que decir que algo que marcou a súa carreira e tamén marcou a historia do noso país foi no ano 86, cando foi proposta para entrar na Real Academia Galega, converténdose na primeira muller en ocupar unha cadeira nesta institución, xa que a anterior muller que fora proposta non chegara a tomar o cargo, que foi Francisca Herrera. Tamén os seus traballos valéronlle para ser proposta como correspondente provincial na Real Academia de Historia e podería seguir así ata o infinito. Dicía nun artigo non fai moito tempo na Voz de Galicia, literalmente leo, que a súa ética e rigor non só se cinguiu ao proceso de catalogación, tamén estudou as fontes coas que elaborou contribucións científicas de referencia, non hai ámbito que non abarcase, clero, ciencias médicas e farmacolóxicas, sociedade, economía e administración, arte e urbanismo, arqueoloxía e museoloxía, biografía e historia local e especialmente sobre Ourense. Os recoñecementos que lle foron coñecidos foron moitos, eu sempre destaco os máis coñecidos, non? Que foi no ano 2006 a Medalla Castelao por parte da Xunta de Galicia ou o Premio Trasalba no 2008 que lle concedeu a Fundación Otero Pedrayo, pero houbo outros moitos ata o seu falecemento no ano 2010. De feito, no Concello de Ourense, que é onde nos toca máis a man, no ano 2019 comezamos a traballar, a concretar ese proxecto de rueiro femenino que todos podedes ver aquí, que fai pouco lle tocaba presentalo publicamente coas aportacións de todos os grupos políticos, do Partido Popular, do Partido Socialista, do Bloque Nacionalista e de Ourense en Común, non así de Democracia Ourensana, que non propuxo ningunha muller para o rueiro, a Gonzalo Pérez Jácome. Olga Gallego foi a muller que tivo maior número de respaldos, non só por parte deste grupo municipal socialista ao que eu represento, senón tamén por outros colectivos. Foi a muller máis respaldada para que Ourense teña unha praza ou espazo co seu nome. A día de hoxe, nada se fixo por parte do equipo de goberno. En este ano 2023 conmemorábamos os 100 anos do seu nacemento. E a verdade é que nos caíu un pouco a todos a alma aos pés cando a cidade que tanto quería, o concello que a representa, pois non fixera ningún tipo de acto en homenaxe a esta figura senlleira da historia da nosa cidade. Si é verdade que o fixo a Xunta de Galicia, si é verdade que o fixeron outros colectivos sociais e culturais da nosa cidade, pero botamos en falta que o Concello, neste caso, mirara para outro lado. Por iso, tamén, como di a limiar que firma Gonzalo Pérez Jácome neste libro, un gran traballo da Concellería de Igualdade do Concello de Ourense, xa digo, dos grupos políticos que quixemos sumarnos a esta iniciativa, nese limiar di, firmado por Gonzalo Pérez Jácome, que a reivindicación nas rúas ou a continua loita a través das redes sociais é o mellor escaparate da derradeira década e segue sendo necesaria neste século XXI. Todo isto debe ser reforzado dende os ámbitos máis institucionais, sendo a educación a ferramenta máis poderosa para conseguir que o mundo sexa máis igualitario en todos os ámbitos necesarios para conseguir unha equidade real en total entre homes e mulleres. Só desta maneira camiñaremos cara a unha igualdade que sexa real, non só a nivel teórico, senón tamén na práctica cotiá. Sigo na segunda quenda. Gracias. Entonces, turno pro BNG, vai falar Ruth Reza. Que pasou aquí ahora? Ah. 5 minutos, Ruth. Bo día a todos e a todas. Moitas grazas, señor Ojea. Desde o Bloque Nacionalista Galego preguntámonos que é o que fixo o goberno municipal para divulgar e recoñecer a Olga Gallego Domínguez no centenario do seu nacemento. Unha muller nada en Ourense no ano 1923 que ademais desenvolveu a súa actividade profesional como arquiveira, bibliotecaria e docente en Ourense e ademais que nos seus estudos sempre tivo moi presente a sociedade ourensá e tamén a provincia e a historia de Ourense. Pois que menos non que no centenario do seu nacemento este goberno tivera un recoñecemento para Olga Gallego. Tamén nos preguntamos que programa desenvolveu este goberno municipal pois para dar a coñecer a sociedade a figura da investigadora, historiadora, arquivista e pioneira ourensá que foi Olga Gallego Domínguez, porque seguramente moi poucas persoas, moi poucos veciños e veciñas de Ourense tiveron coñecemento de que foi o centenario do seu nacemento no ano 2023. Unha muller, ademais, que rachou cos teitos de cristal, desempeñou cargos de xestión de responsabilidade, que xa decía a señora Beneite, de dirección dos servizos dos arquivos e bibliotecas de Vigo, tamén de directora do Arquivo Histórico Provincial de Ourense, e tivo tamén a honra de ser a primeira muller que entra na institución, na Real Academia Galega, e tamén tivo a presidencia da Asociación de Arquiveiros, Bibliotecarios, Museólogos e Documentalistas na sección de Galicia, na ABAMAD Galiza. No Bloque Nacionalista Galego imos a votar a favor desta proposta que trae o PSOE, como supoño que faremos todos os grupos municipais, para que o goberno municipal, pois, se o ten a ben, materialice esa proposta de Rueiro que xurdiu de feminización do Rueiro que xurdiu do Consello Municipal de Igualdade, unha proposta na que participaron moitos membros da sociedade, bueno, e moitos colectivos, e persoas individuais tamén, da sociedade de Ourense, de moitos veciños e veciñas, e que, como ben decía a señora Benéitez, é curioso que dende Democracia Ourensana, que tiña representación na corporación municipal daquelas, non houbera ningunha proposta. O libro que se fixo para divulgar un pouco a feminización do Rubeiro e todo o traballo feito, é un libro, a verdade, que hai que parabenizar a todas as persoas que participaron, porque é un libro precioso, fermoso e moi coidadoso e moi riguroso, parabenizalos neso. E tamén é curioso que teñamos dúas versións diferentes, non? Teñamos unha versión do limiar da concelleira, da que foi concelleira Eugenia Díaz Abella, e outra versión co limiar de Gonzalo Pérez Jácome. E tamén imos apoiar esta proposta para que se o goberno municipal o ten a ben, inicie un expediente de honra a favor de Olga Gallego. E tamén aproveitamos, pois xa que se trata este tema no pleno, que aproveitamos a xente, pois, a que aproveitamos para comunicarlle á xente que se anime a visitar, pois, a páxina web da Fundación homónima, non, de Olga Gallego, e que a visite, e que porque alí vai obter moita información de toda a súa actividade, de toda a actividade que tivo, e tamén dicir que dende o Bloque Nacionalista Galego xa en decembro de 2022 se rexistrou unha iniciativa no Parlamento galego para que se fixese. dende a Xunta, bueno, que acadou o acordo unánime de todos os grupos do Parlamento galego para que se fixese o correspondente recoñecemento e divulgación da obra e da figura tamén de Olga Gallego Domínguez, e a día de hoxe aínda está, a Xunta fixo unha serie de actos, houbo dúas exposicións, hai unha exposición aí arriba no Arquivo Histórico Provincial que aínda se pode visitar ata o 26 de xaneiro e animar a veciñanza a que a visite. E nada, agradecer, onte foi o día tamén dos usuarios e usuarias das bibliotecas, e eu penso que todos os usuarios e usuarias das bibliotecas pois deberíamos agradecer a Olga Gallego a súa loita para que as bibliotecas e artigos e arquivos foran dotadas de persoal, foran dotadas de espazo, non? E de orzamentos e eso sí que lle debemos agradecer a Olga Gallego. E tamén agradecerlle todo o traballo que fixo para que a día de hoxe pois teñamos as bibliotecas e os arquivos e todo o que innovou e aínda se siguen mantendo a día de hoxe todos os protocolos que ela innovou naquel momento. Finaliza. E sería, remato xa pronto, e sería tamén bo que o Concello de Ourense deixase de ter de lado o AMOU, o Arquivo Histórico, ou o Arquivo Municipal de Deixo para a segunda intervención. Que debéis deixase. Entonces, turno para o Partido Popular, quen vai falar? Noelia. Ah, cual é? Ahora ten a palabra, 5 minutos. Moitas grazas. Eu non vou esgotar moito tempo, non, porque sería redundar no que xa se dixo aquí por parte das miñas compañeiras acerca da figura de Olga Gallego. Como xa dixo a señora Benéitez, durante o pasado ano, dende o Goberno galego se fixeron numerosas actividades para recoñecer a súa vida e a súa traxectoria. Polo tanto, ao grupo do Partido Popular parécenos unha boa forma de culminar o centenario do nacemento de Olga Gallego, esa primeira muller ourensá en ingresar na Real Academia Galega, concedéndolle o seu nome a unha rúa, a unha praza ou mesmo a un edificio público que consideren que sea e que sea máis sinxelo. Ao igual que estamos de acordo, como se recolle na iniciativa, en iniciar un expediente de honra a unha muller, a unha ourensá singular, tanto no eido da cultura en xeral como dos arquivos en particular. E ademais, homenaxeala é unha boa forma de facer chegar á cidadanía tanto esa traxectoria profesional como persoal que moitos ourensáns descoñecen aínda a día de hoxe, como o papel das institucións como naquela traballaba, a súa importancia no desenvolvemento da nosa sociedade. Pero dende o Grupo Municipal do Partido Popular queremos que isto se faga con Olga Gallego e se faga co resto de mulleres que se recolleron nese rueiro, non? Se faga con Esperanza Martín, se faga con Pilar Gallego e outras moitas mulleres propostas xa no ano 2019 e que foron relevantes cada unha no seu ámbito e no seu territorio. E creemos que isto é unha cuestión llana e simplemente de vontade política e de traballo, por suposto, non hai nada nesta vida sin traballo. E o Concello de Ourense foi durante moitos anos referente na loita pola igualdade, na loita na visibilización das mulleres. E entón eu, como xa diron vostedes todos os datos da traxectoria de Olga Gallego, eu quería aproveitar a súa figura e servirme de Olga Gallego, da súa axuda para volver a reivindicar a necesidade de que o Concello de Ourense de novo sexa un referente na loita contra a violencia de xénero e na loita contra a visibilización das mulleres, porque o Concello de Ourense foi un dos primeiros concellos que tiveron Concellería de Igualdade. Eu non sei se vostedes todos o recordan, por aquel entonces chamábase Concellería da Muller, no ano 2003, e a lideraba María Antonia Rilo, unha concelleira do Partido Popular baixo un goberno do Partido Popular. Unha concelleira e un goberno que loitou polas mulleres cando aínda non estaba de moda, porque xa está moi de moda. É moi progre luchar por las mujeres, pero naquel momento non estaba tanto de moda e se fixo dende o Partido Popular. Naquela época, me gustaría recordalo, asinouse o primeiro convenio co Colexio de Abogados. Foi un momento no que as víctimas ourensás tiñan cuberta esa asistencia xurídica durante 24 horas os 365 días do ano. Empezou en Ourense. Naquel momento se constituíu a primeira comisión de seguimento da violencia de xénero, na que estaban representados todos os estamentos sociais, e aprobouse tamén o primeiro plan de igualdade de oportunidades do Concello de Ourense, e eu penso que foi pioneiro en Galicia. Sería interesante que se collera a cuestión eu da estou moción. falando de igualdade, señor concelleiro. Antes o alcalde falou de bodas e non trouxemos aquí ningunha moción pa casar a ninguén. Non sei. Mire, eu creo que nun momento, reitero, no que loitar polas mulleres non estaba de moda, o fixo o Partido Popular e foi unha época boa para todas as mulleres da cidade en a que se traballou moito, en a que se traballou ben. Tamén a feminización de espazos públicos, que xa non o ía a decir. Victoria Kent, Marie Curie, Puredora Vázquez, todas elas foron recoñecidas nun breve espazo de tempo e baixo un mandato do Partido Popular en Ourense e co apoio do resto dos grupos do Pleno. Polo tanto, iniciar algo non é doado, sempre máis sinxelo continualo, así que o que toca agora é xestionar e é unha cuestión de vontade política que o Concello de Ourense volva a ser un referente en materia de igualdade e un referente na defensa dos dereitos das mulleres. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Entonces iniciamos a segunda quenda de 4 minutos. Natalia. Tes a palabra. Moitas grazas, Armando. Grazas ao Bloque Nacionalista Galego, Partido Popular. Enténdote que tamén o grupo de goberno estará de acordo por esta unanimidade que eu penso que merece a figura de Olga Gallego. Eu o que trasladábamos, que son os puntos de acordo, era pedir ao goberno municipal que esta declaración de intencións que é o rueiro feminino, que se poña en marcha dunha vez por todas e que se lle conceda xa precisamente á persoa que obtivo máis apoios para ter o seu nome nas rúas de Ourense ese recoñecemento. E tamén, parellamente, que se iniciara un expediente de honra para recoñecer o legado e a historia dunha historiadora que fixo historia. Eu creo que eso ninguén pode estar en desacordo. Dito esto, pelexaremos, señora Pérez, para que dende o Consello Municipal de Igualdade esto sexa así, como sempre fixemos dende o Partido Socialista. Eu teño que matizarlle unha cousa. O feminismo e a loita polos dereitos das mulleres non é unha moda, nin nunca vai a ser unha moda. Son simple e llanamente defender os dereitos humanos. E tamén teño que dar as grazas, chegados a este punto, recoñecer non só a María Antonia Rilo, senón ás concelleiras de Igualdade que tivo o Concello de Ourense, a Marga Martín, a Mónica Vázquez, a Eugenia Díaz Abella, que sempre entenderon que o Concello de Ourense tiña que levar por bandeira a defensa... Teño que facer a misma observación que lle fixen, eh? Sí, no, é moi breve, non se preocupe, que vai a colación co resto. Que todas elas loitaron porque o Concello de Ourense fora un referente na loita polos dereitos polas mulleres e pola erradicación da violencia machista. E dicirlle á actual concelleira de Igualdade que vai a ter un reto difícil, pero conta con todo o noso apoio para levar esta e outras iniciativas adiante desde o Consello Municipal de Igualdade. E remato, agradecer a todas as persoas, entidades e colectivos que loitaron e loitan por seguir mantendo viva a memoria de Olga Gallego e que nestos días pois tiven a oportunidade de departir e conversar con eles e con elas para a elaboración desta iniciativa. Eu creo que é a historia dunha muller pioneira, é a historia de Ourense. Creo que debemos estar todos e todas moi orgullosos e orgullosas e simplemente donde nos toque seguir a loitar non só por Olga, senón por todas as mulleres que, xa digo, en momentos seguramente máis complexos, pois abriron camiños e romperon teitos de cristal para que moitas de nós esteamos non só aquí, senón en outros moitos lugares. Moitas grazas. Gracias. Novo turno pro Partido Popular. Ah, perdón, sí que é o propoñente, perdón. Estaba despistado. No, non sou propoñente, non son eles. No, digo que o PSOE é o propoñente. Ah. Por eso me despistei. Moitas grazas, señor Ojea. Simplemente dicir que tamén sería un bo recoñecemento para Olga Gallega que o arquivo municipal de Ourense estivese nunhas condicións máis decentes, que non estivese tan desatendido, que tivera máis espacio, que houbera maior accesibilidade e maior persoal. Sería un bo recoñecemento. Xa temos tratado este tema aquí no pleno municipal, houbo un acordo, pero parece que non se fixo nada máis de chegar a ese acordo. E entendemos que o acordo que presenta o Partido Socialista, como ben dixo tamén a concelleira do Partido Popular, pois sería un bo recoñecemento pois para darlle visibilidade á figura de Olga Gallego Domínguez, e agardamos que vostedes, como responsables do goberno municipal, pois teñan a ben materializar ese acordo. Moitas grazas. Gracias, Ruth. Ahora sí, turno pro Partido Popular, que non intervén. Bueno, pois vou dicir algunha cousa en representación do noso grupo municipal e de goberno en relación ao tema. Primeiro, pois dicir que adiantar que votaremos a favor, pero entre outras razóns porque neso estábamos traballando. Como vostedes saben, xa en Xunta Diaria se falou de que se estaba traballando na elección ou na posibilidade de dedicar algún espacio público a esta historiadora. Houbera reunións para que a Xunta no seu momento lle puxera o nome ao archivo histórico provincial, perdón, á Biblioteca Pública, que finalmente se chamou Biblioteca Nós, que tamén está ben. Á hora de baraxar o nome dunha rúa chegouse á conclusión de que tería que ser unha rúa do perímetro urbano, co cual non quedaría suficientemente ensalzada a figura desta historiadora. Entonces tamén se descartou ou se está pois nunha idea mellor que podría ser un edificio administrativo, podría ser o Archivo Histórico Provincial, pero claro, entra en competencia co fundador, Xesús Ferro Couselo, o sea que temos que seguirlle dando volta ao asunto, entendendo que todos estamos de acordo e que o equipo de goberno pois está no tema de darlle algún tipo de espacio público ou de edificio público administrativo o nome de Olga Gallego. Estase neso, como xa se dixo, como xa se falou nas xuntas de área, é innecesario insistir no mérito desta historiadora. Eu onte, na miña biblioteca, tiña varios libros dela, entonces collín este un pouco pa tratar aquí, é o que usou, é o tema que usou pra entrar na Real Academia Galega. As barcas e os barcos de pasaxe da provincia de Ourense no antigo réximen. Eu pódolles dicir que si poden lelo, é un libro fascinante. Parece un tema simple, o falar das barcas de toda a provincia, que había no antigo réximen, o sea, antes da Revolución Francesa xa tuvo que facer un traballo titánico. A verdade é que é un traballo titánico porque coa disculpa da... Volvo a repetir que foi o que utilizou, o tema que utilizou para entrar na Real Academia, que, como se nombrou xa. Co tema das barcas aborda un montón de acontecementos históricos que de algunha maneira estaban tamén relacionados. Vostedes saben que as barcas pois pagábase un pasaxe, eran propiedade pois ou dun obispo, ou de un cabildo, ou dun monasterio. E bueno, entraban en conflito moitas veces os intereses, utilizábanse os seus pasaxes para financiar a construción de pontes. É unha cousa realmente interesante porque fala das barcas de todos os ríos da provincia e tamén dos que fan do río Sil, que fai fronteira con Lugo, non? E, bueno, entre as moitas cousas, chamoume a atención unha, porque se ve que as cousas se repiten. Naquela época, concretamente, nos anos 1574, eran anos de peste, e estaba prohibido usar as barcas. Prohibiron usar as barcas, nunha situación acordouseme polo reciente caso do COVID, non? Prohibían usar as barcas, pero os barqueiros tiñan que seguir pagando o arrendo. Entón, dixe, mira, que curioso que tamén antes, estes anos que co COVID, pois. Os negocios non podían abrir, pero seguían ter que pagando arrendos, luz e tal e cual. Bueno, eso deu lugar a unha serie de conflitos. Bueno, sencillamente que eu penso que solamente por ese traballo, solamente se non houbera feito ningunha máis das cousas que fixo Olga Gallego, solo por ese traballo merecería un espacio público na cidade ou na provincia. E recoméndollos, bueno, todos, pero este especialmente aos interesados pola historia da provincia, que estou seguro de que Puga xa o leu, e se non o leu, préstollo eu. Pois non vamos a facer nada máis que votar esta cuestión. Votos a favor. A unanimidade. Pasamos entonces xa ao seguinte punto do orden do día, que é o de información, impulso e control. Rogos e preguntas, empezando... Son seis, non? Seis, indistintamente rogos e preguntas, empezando polo BNG. Erea. Tes a palabra, Erea. Estou. O pasado 4 de xaneiro remataba o prazo fixado nos pregos para a formalización do contrato da Praza de Abastos da Ponte. A que dixeron estando na oposición que ia abrir en 90 días. A día de hoxe, que non saibamos, aínda non se asinou o contrato. A pregunta é por que motivo non se formalizou en tempo e forma o contrato de explotación da Praza de Abastos da Ponte? Vale, tomamos nota e dámoslle resposta. Mais? No perfil do contratante aparece anulado o procedimento para a adxudicación do suministro e instalación dun sistema de cámaras de control de accesos á zona peonil da zona histórica e de cámaras de control de tráfico en rotondas, logo de terse aprobado recentemente unha modificación de crédito para a súa adxudicación. No perfil do contratante non se ofrece máis información que, abro aspas, anuncio publicado por error. Por que motivo se anulou este procedimento? Vale, tamén tomamos nota e respondémoslle por escrito. Sí. O paseo do río Loña continúa nun estado lamentable, supondo un risco para as persoas que, malia todo, seguen circulando pola zona. A pregunta é... A pregunta é recurrente, pero a vista de que non hai ningún avance, que non saibamos, cando vai ser reparado? Tomamos nota. Respondemos. Podo dicir que a maior brevidade, así en términos xerais, pero con máis precisión responderémoslle por escrito. Vale. A miúdo o alcalde asegura que os servizos municipais concesionados saen máis baratos estando en precario que actualizándoos, obviando iso sí as continuas reclamacións que mesmo vía xudicial boa parte das concesionarias están realizando ao concello. A pregunta é a canto ascende a cantidade total das reclamacións existentes a día de hoxe por parte das empresas concesionarias do Concello de Ourense e cuxos servizos están en precario ou caducados? Como comprenderá, eso terá que ser respondido por escrito. Sí. Porque ahora no momento sería complicado. Vale. E logo dous rogos. O pasado venres trasladábamos vía rexistro unha serie de demandas da veciñanza dos Rosais en relación coa accesibilidade no túnel que conecta a Avenida da Coruña coa rúa Serra Martiñá. Unha das reivindicacións é que as luminarias no interior do túnel permanezan accesas durante o día, pois a escuridade na zona central do mesmo é moita e xera inseguridade. Rogámoslle de a ordes canto antes para que se atenda esta petición. Tomamos nota, e como está presente o concelleiro responsable, seguro que tamén se pon a elo. Mais. Última. As queixas e o malestar polo funcionamento da canceira municipal teñen sido unha constante ao longo dos últimos meses, polo que lle rogamos convoque unha reunión na que entre goberno, oposición e responsables da canceira para avaliar a situación e buscar solucións. Xa está, grazas. Moitas gracias. Partido Socialista, señor Barquero. Ten a palabra. Ah, perdón, ahora. Bos días a todos. O pasado 27 de abril, o goberno local adxudicaba a obra da piscina das Burgas con prazo de execución de 5 meses. A piscina a día de hoxe non só está pechada, senón que aínda se aprecian os materiais da obra na súa contorna. Cando está previsto que remate e se abra ao público este espazo? Respondemos por escrito. Bueno. Por que motivo non está abertos os vasos termais de Outariz logo das obras que se levaron a cabo? Por escrito tamén. Mais, non ten máis, señor Barquero. Eu non. Vale. O meu grupo sí. Alba. Tes a palabra. Os paneis informativos das paradas de autobús non ofrecen información a maioría das veces. Na aplicación do Concello de Ourense, os horarios estipulados para cada parada son orientativos e moitas veces non se cumplen. Cando teñen pensado o Goberno municipal que o servizo se adecúe ao prestado noutras cidades nas que se pode consultar o percorrido de autobuses en tempo real? Responderémoslle por escrito. Vale. E outra pregunta, o vindeiro 1 de abril celébrase o Día das Artes Galegas, no que se homenaxeará ao escultor Francisco Asorey, considerado o revitalizador da escultura galega a comezos do pasado século. En febreiro do ano pasado acadouse a aprobación plenaria dunha moción na que se incluía a colocación dunha placa informativa no monumento deste autor situado no Parque de San Lázaro, en na que se explicara a súa historia. Entón, a pregunta é cando van a cumplir o acordado e colocar a mencionada placa. Por escrito. Non ten máis. Que o grupo quédanlle dúas. Entonces unha delas pa Natalia. Xa me quedo as dúas, Armando. Fas tú as dúas. Sí. Fai vostede as dúas. Pa Perdón, perdón polo tuteo. Vamos a ver, a primeira é que a principios do mes de outubro, concretamente o día 2, este grupo municipal solicitou por rexistro acceso ao expediente relacionado cas obras que se realizaron na rúa Celso Emilio Ferreiro. Xa fai máis de 3 meses. A pregunta é, volvémola a reiterar, loxicamente, pero por que non se nos deu nin se nos dá acceso ao mesmo? Pode volver a repetir, por favor? Sí. O día 2 de outubro, o Grupo Municipal Socialista pediu acceso, vista e copias ao expediente das obras que se realizaron na rúa Celso Emilio Ferreiro, que xa están inauguradas. Dende fai máis de 3 meses non se nos deu acceso. Volvémolo a reiterar esta semana. E a pregunta é por que non se nos dá acceso a este expediente? Vale, respondereille por escrito porque vostede sabe que habitualmente damos acceso á maior brevedade que nos permite pois, o normal funcionamento do Concello. En todo caso, consta esa nova petición. Moi ben. E nada, remato preguntándolles cando nos contestarán a todas as preguntas que ten pendentes este grupo municipal en todos os plenos celebrados hasta o de agora, donde tomaron nota e todo ía ser a maior brevidade queremos saber se será nesta ou na outra vida. Intentaremos que sexa nesta vida. Ben. Tendemos ao Partido Popular. Sonia, quen pide? Sonia. Yo solo tengo una. La Asociación de Vecinos de Seixalbo sigue sin tener una solución con el alcantarillado de Verea Real. Se rompen tuberías continuamente y se están poniendo parches. Entonces, imagino que me contestarán por escrito cómo está actualmente este tema y si se ha retomado ya el proyecto de la red de abastecimiento y saneamiento Verea Real de Seixalbo y su ejecución. Gracias. Responderemos por escrito, gracias. Quedan 5 preguntas do Grupo Popular. Inma. Tes a palabra. Buenos días, es un ruego. El estado actual de las jardineras de muchas de las jardineras de la ciudad, la Plaza de los Ramones, Bedoya y en La Habana, demuestran es una vez más del abandono que está en nuestra ciudad. De hecho, le traigo las fotos, por si acaso no las ha visto, para que las vea, que está llena de hierbajos, de plantas secas, se utilizan como ceniceros gigantes. Entonces, por motivos estéticos, sanitarios, medioambientales, les ruego cuiden adecuadamente de estos pequeños espacios verdes para nuestra ciudad. Me acuerdo que en el pleno anterior, en la moción de los viveros, comentaban que preferían comprar las plantas. Pero comprar debemos de asegurar también el mantenimiento, no solo es comprar, sino que también es mantener. Les recuerdo que es imperativo utilizar el dinero de todos de una manera eficiente. Gracias. Eso fueron dos ruegos. No, es un ruego. No, porque la petición de usar el dinero de todos tal es otro. Pero va todo. Pero bueno, vamos a ese vamos a hacerlo como que. Bueno, máis. Vou a apuntar solo unha, pero bueno, eran dúas. En rigor eran dúas. Mais, non hai... Ah, no, Natalia, perdón. Noelia. Oi, perdón. Noelia. Mire, eu como vexo que non hai así algo estipulado claro para poder facer un rogo ou non, ou para chamar a cuestión, eu queríalle plantexar un rogo, pero para plantexar ese rogo teño que explicalo antes. Se me vai a cortar, me vai deixar quedar a medias, non o explico. A ver. Sigo. Ahora estáme rogando que lle deixe expoñer a cuestión, se é un rogo. Bueno, tampouco conta, veña. Diga o que queira, veña. É que Para poder facer o rogo teño que poñer un exemplo. Vou a poñer un exemplo de algo que aconteceu esta mañá. Hoxe se dixo aquí que outra administración había sacado un bono para utilizalo en campaña electoral. A Xunta de Galicia se refiere, non? Esa outra administración. Eu, se non lle importa, estou falando eu. Unha administración había sacado un bono No, digo para que entendamos mellor todos. En campaña electoral. E iso é mentira. E iso é mentira. A Xunta non o podía sacar antes e non o podía sacar antes porque vai metido nos orzamentos e os orzamentos entran en vigor o día 2 de xaneiro. E iso non ten nada que ver. E a ver, despois, isto xa non é un rogo nin unha pregunta. Ao rogo vai ao final, bueno, eu lle pois dixen que tiña que explicalo. Esto podía habelo omitido porque o entendemos. Pero a ver, cal é o rogo entonces, concretamente? Dito eso, os bonos que saca o Concello de Ourense non van en orzamentos, porque son incapaces de facelo. Entonces se fan a través de modificacións e se utilizan Cual é o rogo? cando máis lle convén ao goberno. Polo tanto, eu o que lles pediría é que non mintan. Vale, entonces o rogo é que non mintamos. Exactamente. Que non pequemos contra el mandamiento. Que mandamiento era este? O sete. Cuál era? Era un mandamiento. Era un mandamiento el de non mentir, non dirás falso testimonio ni mentirás. Bueno, non hai nada máis, non? Sí, teño unha pregunta. Ah, hai unha pregunta, vale. Bueno. Eu agradézolles a alegría con que o toman e así o bo talante. O pasado día 9 de xaneiro, non sei se o 9 ou se o 10 de xaneiro, o Concello de Ourense, no, o Concello de Ourense non, porque tampouco foi ningún concelleiro, por parte dun traballador municipal comunicóuselle ou traballadora a Asociación de Veciños da Ponte de palabra de que os ían a botar do local e que estaban esperando a ter, non sei se luz, se electricidade. Entendemos que nun novo local. Entonces, nós queríamos saber hoxe onde teñen pensado mandar a Asociación de Veciños de A Ponte. Dice o señor... Quere dicir algo? Por escrito, por escrito. De todos xeitos, creo que o concelleiro me dixo moi cerca. Pero bueno, responderemos por escrito. Algunha cuestión máis? Nada máis. Teñan boa fin de semana, levántase a sesión.